Bueno, boas tardes a todos todas. Abrimos este pleno ordinario correspondente ao mes de xullo. O primeiro dos puntos é a aprobación, se procede, da ata do pleno extraordinario que celebramos o pasado día 6. Como sempre, se non hai nada que obxetar, pois dámola por aprobado. A segunda é a aprobación inicial, se procede, da modificación da ordenanza fiscal 2.7, ocupación de terreos de uso público con mesas e cadeiras de uso recreativo. Vamos a ver, durante o estado de pandemia, o que era aplicando o artículo 21.1m de o que é a Lei de Bases de Réximen Local, pois o alcalde aprobou o que era a non cobranza durante todo o ano do que era a taxa por ocupación de mesas e sillas, non? Deso habíase dado conta en máis dunha ocasión ao que son todos os grupos políticos, pero a verdade é que administrativamente foi unha decisión que ao final quedou nun acordo da Comisión de Seguimiento do COVID, pero que non se levou adiante con ningún dos medios ou procedimentos legales como era ese decreto. Por lo tanto, cumplía para dar, digamos, fe de ese acordo de non cobrar durante todo o ano o que era a ordenanza de cadeiras e sillas, pois traelo en estes, bueno, cadeiras, mesas e cadeiras, traelo en este caso ao pleno de novo. Tanto nun momento como en outro sabíamos dunha cuestión que se leva a cabo por un momento excepcional, e é que o acto en sí, para todos aqueles que son moi pouquiños que puderan ter o que é a tarifa anual, pois non podía ser retroactiva, co cual era en certo sentido por unha injusticia para esta xente. Eso é o que se recolle nos informes, en este caso non vinculantes, no sentido que nós entendemos que o propio órgano que ditou aquela resolución, que é o Pleno, pois vai contra os seus propios actos, por decirlo así, sendo o órgano supremo deste Concello, que, polo tanto, a decisión é ratificar o que durante este ano non paguen en absoluto o que é ningunha tarifa por haber utilizado mesas e sillas. E iso, de todas formas, pois incluso no que foi a orden de axudas, pois se tuvo en conta para disminuirlle as axudas a unha parte pois da hostelería. Dito eso, pois o que se propón é levar adiante durante este ano a través dunha disposición transitoria o non cobro desta ordenanza, ou dito de outra forma, de non levala adiante, pois unha serie de hosteleros que teñan o que é a tarifa anual ou o sistema de petición anual, pois terían que pagar, o cual entendo que ningún de nós é o que pretende. Por lo tanto, eso é o que ven ao pleno, e iso é o que teñen posibilidades vostedes de pronunciarse. Señor Ferrón, ten a palabra. Boa tarde. Ben, como ben dixo anteriormente o señor alcalde, este xa foi un acordo que, digamos, máis ou menos informalmente, en canto que non se cumpriron coas formalidades todas, pois se levou con anterioridade na comisión que estivo traballando sobre, bueno, sobre a problemática do COVID e, digamos, de alguma maneira por paliar na medida do posible as consecuencias económicas da crise sanitaria. Ben, é certo que este concelleiro se encontra con un pouco unha situación sobrevenida. Sobrevenida por qué? Porque se tomaron esas decisións, esos acordos sin, bueno, sin máis formalidade, e en Suma Ribeira nos encontramos con que hai un informe da Tesorería e de Intervención que di que non se poden aplicar estas normativas, ou interpreta que non se poden aplicar esta normativa con efectos retroactivos. Ben, dada a excepcionalidade da situación,
e sin que sirva de precedente ou sin que servise de precedente, este concelleiro se ve un pouco collido por esta situación, e entón que ao respecto desto, sin querer tampouco magnimizar o que poden ser os incumprimentos das normas, deberíamos de tomar todos nota, e quen está falando tamén, para que, de alguna maneira, cando tomemos acordos nunha comisión que teñan un tipo de repercusión económica ou isto, pois que actuemos dentro do que son as nosas competencias, as nosas propias competencias, ou máis incuestionables competencias, ou non sei como dicilo. Pero como, en fin, a grandes problemas, grandes remedios, e grandes problemas sí que os hai, pois tampouco me corresponde neste momento, creo, facer máis fincapé en aspectos formais que en moitas ocasións son importantes e debemos de ter especial cuidado en gardarnos de cumprir. E máis nada, gracias. Eu teño que decir que moitas veces o feito de dar unha opinión xurídica pode levar a, si se fai en quente, cometer algún tipo de erro, é dicir, toda norma que é beneficiosa xa en calquer ámbito, pois pode ter efecto retroactivo. En este caso non o tiña, pero cando a nós tomamos a decisión, si se nos dixo nun primer momento que podía tomarse. De todas formas, eso non leva ningún tipo de reparo por parte da intervención. O que leva é a opinión, que ademais xurídicamente, pois non digo que sea incontestable, pero que si é, creo que é pertinente totalmente, non? Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos. Bueno, temos sobre a mesa o expediente de aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola ocupación de terreos de uso público con mesas e cadeiras con finalidade lucrativa. A proposta da alcaldía é que durante o 2020 se deixe de aplicar dita taxa co fin de reactivar a actividade dos establecementos de restauración como consecuencia da pandemia do COVID-19, mediante unha disposición transitoria de suspensión da vixencia da ordenanza fiscal. Dado o informe desfavorable de intervención e tesourería, dedúcese que legalmente non se pode adoptar a modificación proposta. Coméntase no informe a posibilidade de suspender a aplicación da ordenanza suprimindo o tributo e suspendendo temporalmente a aplicación de dito tributo, mediante a modificación da ordenanza. Por outra banda, e respecto da retroactividade da suspensión con fecha 1 de xaneiro de 2020, informan desfavorablemente. A nosa proposta do Partido Socialista para que a estabilidade orzamentaria e a sostenibilidade financiera do Concello non se resinta, non se vexa afectada pola evicción da taxa da terraza, propoñemos que se destine unha partida dentro do Plan Reactiva Ribeira para evitar esta retroactividade ou acolléndonos ao Plan PEL da Diputación da Coruña, a medida que sexa a mellor para non ir en contra da ordenanza fiscal. Gracias. Señor Vilas, só unha cuestión. Os presupuestos están aprobados con non só o equilibrio económico-financiero, sino non prevendo xa este ano ingresos. É dicir, non vai a notar o Concello, podería o notar antes de aprobar os presupuestos, hipotéticamente, porque o que se recaudaría por ese trimestre non creo que chegara aos 6.000 euros. Non creo. Por qué? Porque hai moi poucos que teñan o que é o sistema anual. A maioría ten o turístico de verán. Pero con respecto ás contas do Concello non influyen, posto que está aprobado o presupuesto xa contendo a previsión de non ingresos, aparte de figurar no Plan Reactiva Ribeira. Sí, señor Vázquez Cobas. Señora... Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Ben, do Partido Barbanza Independiente nós xa tiñamos feito tamén nas propostas para axuda aos sectores afectados polo do COVID, recollíamos xa a medida de non cobrar esas ocupacións durante un ano a partir de que se había decretado o estado de alarma.
A situación é complexa, é complicada, é unha situación que non tiña, digamos que ningún antecedente similar, e sabemos que a actividade económica se está resintindo fortemente, sobre todo esa que está vinculada directamente pois co sector da hostelería. Creo que débese de facer o máximo esforzo para axudar a eses sectores afectados, para intentar que nadie se quede atrás, e que, evidentemente, aínda que se teñan contemplado esas axudas a través do Plan Reactiva Ribeira, tampouco tería demasiado sentido que se lle estén dando axudas por un lado e se lle estén quitando en concepto de tasas municipais por outro. Polo tanto, nós vamos a aprobar, sendo conscientes de que é unha medida que é moi necesaria para todo o sector hostelero. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Entonces, entendo que se non hai máis grupos que deseen intervir, conocendo todos a proposta da alcaldía, pois vamos a proceder á votación. Votos a favor da mesma? En contra? Abstencións? Queda aprobado por 18 votos a favor e 3 abstencións. O seguinte punto pois é o reequilibrio económico e financiero do contrato de xestión do servicio da Escola Municipal. Eu, se me permiten aquí, pois precisamente que nos solicitaba era don Juan Ricardo Carballo, que, como saben, tristemente falleceu, e, polo tanto, pois transmitir desde aquí o noso sentir e transmitir o pésame á súa familia. En este momento, ese reequilibrio económico financiero que establece o artículo 34.4 do Decreto de Legislativo 8/2020, pois o cifraban para estes meses de marzo, abril e maio en 10.888,70 euros. Feito o informe e a avaliación por parte dos servicios económicos deste Concello, pois teñen o informe favorablemente a esa solicitude de reequilibrio por esta cuantía, e iso é o que se somete á votación deste pleno, non? Entonces, grupos que desexen intervir. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, interesa mercantil a Nanoia SL que se proceda ao reequilibrio económico pola prestación do servicio da Escola Infantil de titularidade municipal mediante a aprobación do abono do gasto reseñado no cadro achegado polo solicitante. Neste momento, consideramos que non se cumplen as condicións económicas que levaron ao concurso. Volvemos a insistir na municipalización do servicio. Non podemos socializar as pérdidas e privatizar os beneficios. Polo tanto, é un risco que ten que asumir a empresa se non lle dan as contas e a súa responsabilidade. Asimismo, lamentamos a desgraciada morte do xerente de Juan Ricardo Carballo Vázquez. Gracias. As cousas, señor Vilas, se fora do Concello e houbera pechado polo COVID, tamén habería unhas importantes pérdidas bastante maiores, posto que isto o que el solicita é os beneficios de un real decreto que é precisamente polo COVID e que é do ano 20. Non está falando de un reequilibrio que teña nada que ver con causas alleas ao que é a suspensión dese contrato a raíz do COVID. Polo tanto, entra dentro das prerrogativas e dereitos que lle dou este Real Decreto 820, que é do 17 de marzo. Pero, volvo a repetir, desgraciadamente, se chega a ser de gestión directa, os concellos sí que non tiñamos esa posibilidad. Teríamos que apañar co personal e cos gastos e as pérdidas oportunas. En cambio, para a empresa privada, sea en este caso por un servicio público ou por cualquier outro tipo de actividade económica, si se tuvo en contra en este Real Decreto, non? Resto de grupos, señora Pouso, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Ben, é certo que está amparada pola lei esta empresa, pero tamén non é menos certo que a plantilla que presta os servicios e ese capital humano que é o realmente e o verdadeiramente importante no cuidado dos nosos pequenos se encontran en ERTE, e o personal que está en ERTE non ten beneficios, señor alcalde, ao contrario, sufren merma das súas retribucións. Polo tanto,
o que, sabendo da súa capacidade de negociación, sabendo desa flexibilidade que nos dá tamén a norma, entendemos que sería máis ético e de mellor xestión que en vez de pagarlle e de presentar aquí para retribuir uns gastos donde se recolle un beneficio industrial que pasa dos 3.000 euros solamente correspondente ao período de 2 meses e medio, sabendo que todos eses traballadores afectados están perdendo máis do 30% dos seus ingresos do salario habitual, pois que se lle buscara outra solución. Non nos parece de recibo que unha empresa, por moita garantía que teña, no momento de parón de actividade, no momento de caída de ingresos que se está producindo de xeito generalizado, nos veña con este tipo de reclamacións. Podíase ampliar perfectamente na vida do contrato a ampliación do tempo dese contrato. Cuestión distinta é que houbera que asumir pois eses gastos, digamos, fijos, que aínda que o edificio este pechado haba que estar mantendo eses gastos mínimos, pero a cuestión é que aquí en isto están metidos sueldos e salarios de personal que está en ERTE e están incluídos dentro deses gastos generales e están incluindo para formar parte dese beneficio industrial. Non nos parece de recibo e o que sí creo é que debería haber, digamos, que máis preocupación pola situación de todo ese personal en este momento. Máis nada, moitas gracias. Vamos a ver dúas cousas. Como ben saben, esta escola municipal está en pérdidas e aquí xa se truxo ao pleno. Tanto é así que en estes momentos estamos preparando o que é o novo pliego para que poda salir adiante, en este caso, como gestión de servicio público, como para precisamente que non ocorra o que podería ocurrir no caso que vostedes non apoyen isto, que é simplemente que unha empresa que non ten cartos nos deixa mangados, ali se acabou, como deixan os polideportivos, como deixan as piscinas, como deixan outro tipo. Simplemente esta empresa, como calquer empresa, estáse acollendo aos beneficios de un real decreto polas pérdidas que tuveron durante o COVID. Si fixéramos eso con todas as empresas, posiblemente pechen a mitad das empresas deste país, porque non están metendo os salarios, están metendo a parte que teñen que pagar de esos salarios, porque os ERTES non os paga enteiramente o Estado, se eu non estou mal informado. Por lo tanto, siguen tendo uns costes que sí que rompen o equilibrio económico e financiero que xa estaba roto, e que nunca reclamaron por el. O que reclamaron foi, oiga, non nos fagan perder máis cartos e saquen isto a concurso. Por lo tanto, se aplicamos a unhas empresas e axudamos a outras non, isto non vai a facilitar en absoluto ao personal ningunha cuestión. É máis, poñen ao personal nun problema de que esta empresa, ademais, agora que falleceu o seu administrador, que en setiembre non poda prestar o servicio no la peche. Alá ustedes ca súa responsabilidade, pero todo o que dixo non encaixa, polo menos, nos beneficios e nos dereitos que lle dá o goberno español a través de un real decreto a estas e a todas as empresas que prestan servicios para a administración. Non están abusando de nada, están simplemente reclamando un dereito que llo deron a través de un real decreto. O resto, pois veremos que pasa ca votación desto. Señora Ruiz, se quer decir algo. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Poñer as gafas. Bueno, o 14 de marzo deste ano declarouse o estado de alarma para afrontar a situación de emerxencia sanitaria procedente polo COVID-19, Dende o Concello de Ribeira somos conscientes de que esta pandemia ven a cambiar a nosa forma da vida e a nosa actividade productiva. No Real Decreto 463/220 do 14 de marzo, o artigo 9 estableceu a suspensión da actividade educativa presencial en todos os centros, polo cal o Concello de Ribeira, mediante decreto da Alcaldía do 22 de abril, declarou suspendido o contrato coa empresa concesionaria Ana Naya García S.L., dende o 14 de marzo hasta que poida renovarse. Dita empresa solicitou o reequilibrio económico establecido no artigo 34.4 do Real Decreto Lei 8/2020 do 17 de marzo,
de medidas urxentes extraordinarias para facer frente ao impacto económico e social do COVID-19. Dito reequilibrio afecta aos meses de marzo, abril e maio, que ascenden a 10.888,70 euros, por o que solicito a aprobación dos grupos municipais neste pleno para que esta empresa faga frente ás pérdidas dos seus ingresos. Mais nada, boas noites. Se algún grupo máis desea intervir, senón, lóxicamente, pasamos á votación de reequilibrio económico-financiero do contrato en función das prerrogativas que o Real Decreto mencionado lle dá a esta e a calquera outra empresa que presta servicios á administración. Votos a favor da proposta da alcaldía? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 11 votos a favor, 7 votos negativos e unha abstención. O seguinte dos puntos... 9 en contra. Sí, perdón. Cantos dixen? Pois sí. E o seguinte punto, que xa me perdía de página, é a aceptación da cesión de uso dunha superficie 4.762 metros, antigo edificio enfermería de formación profesional, náutico-pesquera e residencia de estudiantes con destino a fins municipales. Vamos a ver, eu, como ben saben, na comisión informativa o señor secretario lle dou, digamos, conta do que era a proposta da alcaldía, que ten que ver con un erro que a propia Xunta de Galicia, entendo, porque supoño que sería informada, como a Tesorería da Seguridade Social, pois cometen a hora da cesión de uso. Esta parcela que foi cedida no seu momento polo Concello é unha parcela de 4.762,36 metros. Esta parcela non ten segregada ningunha outra, digamos, parcela dentro da mesma. O Concello, evidentemente, calqueira de vostedes pode ser consciente de que non quer 4.762 metros, que sería tanto como decir que a partir do día da data, pois os terrenos e a escola que ali hai, é dicir, formación profesional o centro integrado, pois estaría dentro do que é unha cesión ao Concello de Ribeira. Por lo tanto, non é iso o que se pretende, e a proposta da alcaldía, que supoño que vostedes teñen, pero que en todo caso, como non está o secretario, non podo confirmar, é que o que se pretende é a cesión solo da superficie correspondiente á antigua residencia de estudiantes, é dicir, a UAZ, a ese edificio, e polo tanto a partir de aí terán que facer a segregación oportuna e bueno, iso é o que se pretende, non os 4.762 metros. Se non fora así, poden estar seguros que este alcalde non firmaría esa cesión por os problemas que podría causar. Hoxe teño que decir que despois de moito tempo, moitos anos, me chamou o director dese centro, e que parece ser que despois de todos estes años pois le podía interesar para el futuro a educación. Hombre, díxenlle a buenas horas mangas verdes ou tarde piaches, como cada un quera decir, pero en todo caso, si se necesita unha ampliación, o plan general ten unha zona importante que ali sigue sendo de equipamento educativo. Por lo tanto, maior incluso que estes 300 e pico metros, que por outra parte o único que os coidou e o único que está facendo ahora unha inversión de 400.000 euros é o Concello. Entonces, si realmente tuvera que crecer esa escuela de formación profesional, vai a poder crecer hacia a parte que o plan xeral teña como equipamento educativo. Vale, o digo por si esa mesma chamada que tuven eu pudo a ter algún outro grupo, o cual supoño que así foi. Dito eso, os grupos que deseen intervir están no uso da palabra. Señor Ferrón. Sí, nada. Despois desta aclaración, esta corrección que se fixo, pouco teño que dicir, porque realmente nos sorprendía cando vimos isto, toda esta superficie, e
xa me iba a ver aquí, señor alcalde, preguntando se tiña un presupuesto dos gastos que podía ocasionar isto para o Concello. Pero neste caso, encantado de que o meu discurso se xa omitido e vexo as cousas de outra maneira, porque cando nos miramos isto tamén nos sorprendeu, pero bueno, a mellor tamén foi algo de culpa de quen está falando de non interesarse máis o concreto por isto, pero bueno, como, non sei, a mí me desorientara ou nos desorientara esta tamaña superficie para os costes que estábamos interesados que podía carrear o Concello, pero como dixen que non debía ocupar máis tempo con este tema despois desta aclaración, pois non o vou ocupar. Moitas gracias. Grazas, señor alcalde. Xa na comisión pidi unha aclaración porque non se especifica o tempo da cesión. Supoño que será indefinidamente. É indefinida, sí. Indefinidamente, non? Sí. De todas formas, o que vamos a instar chegado o momento é a reversión. É dicir, en estes momentos vamos ao máis práctico, que é a cesión de uso, pero unha vez que ese terreno foi cedido polo Concello para un uso determinado e ten outro uso, corresponde directamente á reversión. Pero, bueno, deixémolo pasar paso a paso, pero o normal é que eso revirta a propiedade que foi quen lle cedeu, en este caso, ao Ministerio, non? Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, nos queríamos que xunto con esta rectificación dos metros cuadrados que se susane tamén a grafía do topónimo do Concello de Ribeira. Sin máis, gracias. Cal delas? Hombre, pois o do escrito do Ministerio. Bueno, pois lle diremos ao Ministerio. Ribeira con V. Pero cal, un Ministerio. Porque quen lle dou en aquel momento era o Concello de Ribeira con V, pero ahora somos Ribeira con V. Xa lle diremos ao Ministerio que fale con propiedade, que escriba ca mesma propiedade que ten que falar. Señora Pouso. Gracias, señor alcalde. Ben, certamente eu creo que é importante rectificar a cuestión da superficie e clarexar pois eso que vostede nos acaba de decir aquí verbalmente de viva voz. E, sobre todo, na proposta de ditame fai referencia á superficie de 4.762,36 metros cuadrados, superficie que evidentemente non é correcta. Señora Pouso, por eso decía que non sabía si, como o señor secretario se foi, eu a providencia de ditamen que firmei fala solo da superficie correspondiente á antigua residencia de estudiantes. Por eso quixen aclarar, porque é posible que o primer asunto veña como proposta a inicial do señor secretario. A única... Mire, no punto, se me permite... Sí, era por aclarar. No punto primeiro da exposición da propia tesorería, no segundo párrafo, di: el citado inmueble tiene una superficie total construida de 5.147, habiéndose cedido al Ayuntamiento de Ribeira en 2007 unha superficie de 385,56 metros cuadrados. Eu entendo que é isto que vamos a recoller, con destino a fines sociales. E despois di: el resto del edificio transferido a la Xunta de Galicia con las funciones y servicios en materia educativa, empleo y formación profesional encomendadas al Instituto Social de la Marina ha sido retrocedido por resolución de fecha 9 de octubre de 2018. Isto, digamos que eu creo que o que hai que recoller ben en ese convenio, é dicir, que o que foi transferido á Xunta, que non sei como pode ser retrocedido cando ali se siguen impartindo clases, están os talleres de formación e hai aulas nas que se imparte clase, como pode estar todo isto metido aquí? Eu creo que é conveniente que isto se quede moi clariño. Vamos a ver, queda tan claro como que a resolución ao que hai mención e o que cederon ao Concello foi a planta baixa e a Xunta o que lle devolveu porque senón non o podían dar. O que lle devolveu ou retrocedeu ao Instituto Social da Marina foi o total do edificio, que é esos 385 metros, pero por 4 plantas o que nós pasamos, non os edificios educativos. Os edificios educativos vienen incluídos en estes 4.000 que por erro nos querían. Por eso, é que recolle todo, é unha unidade catastral.
en este párrafo que vostede leu está precisamente o intríngulis, é dicir, a Xunta, para que nós o pudéramos agora facerlle a cesión de uso ao Concello, tiña que retrocedelo ou decirlle que non necesitaba ese espacio, planta primeira, segunda e terceira, ao ISM, bueno, ao Instituto da Seguridade Social, que é o que agora ten que quedar ben claro que é o que nós pedimos, que é o edificio da hospedería de estudiantes con si queren, podemos aumentalo, poñendo con unha superficie por planta de 385,56 metros. Así queda absolutamente máis claro. Pero, bueno, a eso se refiere. Perdón que a interrumpín, si quer seguir falando. Vale, era esa aclaración. Era simplemente a aclaración esa para que non dé lugar a ningún malentendido, nin que logo, a hora de asumir gastos, que poda haber algún tipo de controversia polo tema de informes xurídicos e que chega alguén e que diga, oiga, que isto non está cedido uso á Xunta, á Consellería de Educación. De todas formas, xa lle volvo a repetir que quen lle fixo ver o erro a propia Tesorería de Seguridade Social foi o alcalde en chamada telefónica ao seu director en Galicia, non? E, polo tanto, bueno, eu creo que así queda suficientemente claro. Non só queremos o edificio da UAS, eso é o que aceptamos, que son 385 metros por planta, correcto. Entonces, con esas aclaracións, sometémolo a votación. Votos a favor da aceptación desa cesión? Pois unanimidade, gracias aos presentes. O seguinte punto é deixar sin efecto unha solicitude de compatibilidade que había presentado José Manuel Olveira. Quer que se lle anule esa compatibilidade, é un dereito ao que pode acceder, e, polo tanto, o que se propón ao pleno deixar sin efecto esa compatibilidade. Se algún quer grupo intervir, se non pasamos a votación. Votos a favor da proposta da alcaldía, pois queda tamén aprobado por unanimidade. E a punto sexto é todo o contrario. Neste caso é o señor Vidal Lojo, que, como saben, en estes momentos é o dinamizador do museo, e que pide compatibilidade para poder leválo a cabo con súa actividade profesional en traballos arqueolóxicos por conta propia. Eso solicita, tamén é un dereito que lle corresponde, pois, digamos, ca baixa de monumentos correspondiente no Concello, e, polo tanto, é a proposta tamén que ven ao que é o pleno. Se algún grupo desea intervir, se non, pasamos directamente á votación. Votos a favor da proposta da alcaldía deste punto sexto, tamén unanimidade, e pasamos xa ao capítulo de proposicións. A primeira é do BNG, que presenta o señor Pérez Barral, interesando mellorar na sanidade pública. Ten a palabra, señor Pérez. Ben, grazas. Ben, pois, primeiramente, dicir que esta proposición xa viña presentada de hai un tempo, pero consideramos que ante a situación que estamos a vivir, pois segue plenamente vixente, non? Na exposición de motivos dicía que a corporación deste Concello debe estar comprometida coa defensa da sanidade pública e preocupada pola situación na que se atopa este servizo público tanto no noso Concello como na área sanitaria a que pertencemos, que é de Compostela Barbanza. O deterioro que sofre a sanidade pública é evidente debido á política sanitaria do actual goberno da Xunta de Galiza, na que se basea en recortes de recursos e orzamento, no desmantelamento de hospitais comarcais, no abandono dos centros de atención primaria, na ocultación e manipulación das listas de espera ou na precarización e explotación do persoal. Aí quero facer mención, non? Como hai moitos profesionais da sanidade que colleron asinaron contratos durante a pandemia e que despois a Xunta de Galiza pois prescindiu dos seus servizos tan pronto remetiu o grosso da pandemia, non? Tamén hai recorte de camas hospitalarias nos meses de verán. No Hospital da Barbanza nunca hai recortes porque xa temos hospital con 80 camas. Se recortamos máis xa teríamos que pechalo por completo. A externalización de servicios esenciais, derivación de doentes a centros privados ou a desatención clamorosa á saúde mental. Estas políticas levan que a sanidade pública
vai a un punto de difícil retorno. A pandemia provocada pola COVID-19 está demostrando, en maior medida, que as eivas que presenta o sistema público de saúde están provocando fallos considerables na atención aos pacientes. Sabendo que o sistema de atención primaria é unha peza chave para evitar o colapso hospitalario, non debemos deixar pasar por alto a falta de recursos que padece o noso concello. Quero lembrar que en plena pandemia os centros de saúde, por exemplo, de Corrubedo e Palmeira, eliminaron ou tiveron recortes de profesionais sanitarios, de médicos, para concentralos no centro de saúde de Ribeira. É dicir, volvemos a pagar as consecuencias aquelas persoas que viven no rural fronte a aquelas que viven no ámbito urbano. E xa non só iso, se vostedes fan a proba, poden comprobar como hai moitas persoas que a día de hoxe, en pleno verán, queren solicitar cita e non lle dan para antes de 10 días. E poden facer a proba, poden coller vostedes o seu móvil, pedir cita para o seu médico de cabeceira e moitas veces non teñen unha atención en menos de 10 días. Iso é completamente desastroso, porque o que facemos ao final é colapsar outra vez as urxencias hospitalarias e que, polo tanto, as persoas que poderían ser atendidas nun centro de saúde, pois estánse derivando ás urxencias hospitalarias co conseguinte merma da atención que sofre este servizo. Desde o Bloque Nacionalista Galego creemos que diante dunha situación así, esta corporación municipal debería exixir do Goberno da Xunta que aumente o persoal dos centros de saúde para evitar que situacións como as que estou mencionando se estean a dar. Non é razoable que haxa centros que carezan de persoal médico para dotar suficientemente o Centro de Saúde de Ribeira. E, como ben dixen antes, as consecuencias páganas as persoas que viven no rural. Consideramos necesario que, como membros desta corporación municipal e representantes do conxunto da veciñanza, indistintamente da forza política ou da ideoloxía que teñamos cada quen, deberíamos traballar conxuntamente para que no noso concello e na nosa área sanitaria se poida dispor duns servizos públicos sanitarios de calidade. É por iso polo que o Grupo Municipal do BNG solicita desta corporación os seguintes acordos: instar a Xunta de Galiza a paliar a carencia de recursos materiais, de persoal e de persoal da área sanitaria, actualmente moi insuficientes dadas as características de idade da nosa poboación. Demandar do Goberno galego a adecuación dos orzamentos da Consellería de Sanidade e do Servizo Galego de Saúde ás necesidades reais dos nosos centros de saúde e dotalos de persoal necesario para garantir unha atención accesible e de calidade. Instar a Xunta de Galiza ao cese da política de desmantelamento dos servizos sanitarios da nosa área. Instar tamén a Xunta de Galiza a revisar os concertos cos hospitais e clínicas privadas e eliminar aqueles que non sexan necesarios, tal e como dispón a Lei Xeral de Sanidade. Instar a Xunta de Galiza a paliar a carencia de recursos públicos sociosanitarios da área, actualmente moi insuficientes, dadas as características da nosa poboación. E, por último, instar a Xunta de Galiza a por fin a política de persoal dos servizos de saúde baseada na precariedade e na explotación laboral. Máis nada, moitas grazas. Gracias. Señor Ferrón, ten a palabra. Ben, fundamentalmente suliñar que esencialmente estamos de acordo, estou de acordo ca proposición que acaba de defender o compañeiro Pérez Barral, e que penso que explicou perfectamente aspectos importantes desa problemática, e é certo que como xa se ven dicindo, xa se dixo nos últimos tempos, nos últimos meses, nas últimas semanas, que incluso os profesionais sanitarios que nun tempo foron especialmente aplaudidos, o que recaban non son aplausos, senón son axudas obxectivas, senón unha situación obxectiva que realmente lles permita encarar posibles problemáticas que seguramente, nos guste ou non nos guste, están por vir cunha profesionalidade amparada tamén nos medios económicos e humanos suficientes. E máis nada, moitas gracias. Señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Grupo Socialista imos a votar a favor da proposta do denegado, compañeiro Pérez Barral,
Non en vano, pois, desde 1986, co ministro Ernest Lluch, fomos quen de estar a favor da sanidade pública, universal e gratuita. Gracias. Gracias, señor Mariño. Señor alcalde, señor Pérez Barral, antes de nada, decir que la pandemia que hemos pasado, estamos pasando, y a saber lo que nos depara el futuro, aquí ha habido, a nivel de sanidad, se ha desplegado toda clase de recursos. Pero también queremos hacer mención a otros muchos profesionales de emergencias, de fuerzas y cuerpos de seguridad, así como otros sectores que también continuaron trabajando para la población, para que no faltasen bienes de primera necesidad en una situación tan delicada como la que estábamos pasando en esos momentos. Particulares anónimos también que participaron en la prevención donando mascarillas. Todos ellos y todo el sector sanitario por excelencia merece un reconocimiento público. Nosotros habíamos presentado hace días una moción que había pasado todos los trámites en comisión oportunos, pero bueno, dado el talante democrático del señor alcalde, nos informó a día de hoy que esa moción, aunque haya sido aprobada en comisión, no se traía a este pleno en el orden del día. Dicho esto, somos conscientes de las dificultades que está pasando la sanidad pública en este momento y en especial nuestros centros de salud. Estamos a favor, como no podía ser de otra manera, a favor de multiplicar esos recursos. Tengo que decir, nosotros como partido local, que bueno, que el tema que hemos pasado y estamos pasando ha sido una auténtica prueba de fuego, prueba de estrés, como se dice actualmente, llamémoslo así. Pero también desde este grupo como partido local quiero hacer mención a los problemas que han tenido nuestros vecinos de Corrubedo, nuestros vecinos de Palmeira, que han tenido falta de su médico de cabecera. Hoy en día, bien es cierto que se está derivando, como nos decía usted, señor Pérez Barral, en que cualquier ciudadano que pide una cita por internet se está derivando prácticamente todo a atención telefónica, ¿no? Soy consciente de ello, tanto para a nivel de recetas como a nivel de consultas. Bueno, en los centros de salud tienen sus problemas y todos los ciudadanos en todos sus trabajos también tienen sus problemas y muchos no tienen la opción de atender por teléfono, sino que tienen que levantar la persiana y atender a su cliente cara a cara. Por lo tanto, somos contrarios de ese tema de, a nivel de sanidad, de dejar todo en manos del teléfono. El teléfono puede eliminar mucha lista, en muchos casos, muchos pacientes, pero la visita presencial tenemos que seguir cultivándola. No podemos derivar por el tema del COVID, sustituir y eliminar personal en vista de que el teléfono nos va muy bien. Lógicamente el teléfono sale muy barato y elimina personal. Pero tenemos que potenciar también que no se pierda la visita como se estaba haciendo hasta este momento. Por lo tanto, bueno, pues en definitiva le vamos a dar el voto a favor porque entendemos que todo lo que sea a favor de una sanidad, aunque podamos tener, entiéndame usted, diferentes matices en algunos puntos, pero bueno, en líneas generales y centrando bien nosotros como partido local en los problemas que están residiendo actualmente en nuestros vecinos, en esas dificultades que tienen para acceder al centro de salud, que a veces les dicen siempre por teléfono y no los atienden, o hay esa falta de personal en el centro de salud de Ribeira. Muchos médicos están desdoblando, los que están a día de hoy, su trabajo, con un cupo muy alto de citas todos los días. Bueno, pues, y recuerdo otra vez, Palmeira, Corrubedo, que esos ya se quedaron sin médico, pues bueno, pues le daremos nuestro apoyo. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mareño. Señora San Pedro. Moitas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. Pois, en primeiro lugar, gustaríame felicitar a todos esos sanitarios que se dedican a un labor tan importante para nós, sobre todo nun momento como que estamos a vivir, non? Eu, señor Pérez Barral, a visión que vostede ten aquí, ou trae aquí,
da sanidade galega non a comparto, a verdade. Eu, fai non moitos meses, xa tratamos aquí este mesmo asunto, pois, na miña opinión, esta crise sin precedentes foi un exemplo, o que se fixo, é un exemplo, sobre todo, do bo facer por parte do goberno galego. Fomos un referente para o resto de España, non só fomos un referente para o resto de España, sino que tamén creo que fomos tivo ese goberno da Xunta de Galicia pois o respaldo da gran maioría dos galegos que souberon apreciar que aquí as cousas se fixeron ben, que se traballou con todo o que había e moito máis, e creo que pois eso é o que hoxe podemos dicir aquí. Refrendouse ese traballo do goberno do señor Feijóo con unha ampla maioría o pasado 12 de xullo. Este mesmo mes, ademais, que vostede facía referencia pois a esta área sanitaria do Barbanza, de Santiago, desas 80 camas, pois eu podo decir que este mesmo mes seremos quenes de ver o resultado pois desa ampliación das urxencias no noso hospital, que contaba, pois, creo recordar, con cerca de 1,5 millón de euros, e o noso alcalde, pois, xa expresou o seu desexo de que o seguinte paso sexa ese aumento da zona de hospitalización que tanta falta nos fai pois nesta área sanitaria. A Xunta de Galicia este ano, creo recordar, que adicou a sanidade a maior partida orzamentaria da historia. Eu creo que, se seguimos traballando nesta línea, ese aumento da hospitalización no noso hospital, pois seguramente, se a Xunta de Galicia sigue cumplindo como hasta agora, será unha realidade, e os galegos e as galegas, e sobre todo a xente da nosa comarca, pois estará moitísimo mellor atendida, o que tamén pois é gran culpa de todos esos profesionais que pertencen a noso hospital e aos nosos centros sanitarios. En canto ao tema de Palmeira, de Corrubedo, pois sí, en Palmeira estivo de baixa a doutora, pero eu creo que hoxe en día pois está atendendo a todos os veciños sin ningún problema, o mesmo pasa en Corrubedo, e polo tanto o único que se lle pode pedir dende aquí, o único que eu lle podería pedir á Xunta de Galicia é que redoble ese esforzo que está a facer pois a día de hoxe. Señor Pérez Barral. Ben, señora San Pedro, a axenda do profesional non dispón de ocos libres para pedir citas de consulta nos vindeiros días. Contacte co seu centro de saúde. É unha consulta do Sergas doxe á tarde. Hoxe á tarde non hai citas disponibles para o médico de cabeceira. Poñolle outro exemplo, e poño na miña mesma persoa. En febreiro estiven de baixo durante un mes por unha neumonía. Tiveron que atenderme por urxencias porque o meu médico de cabeceira, a cita máis próxima que tiña era 15 días. 15 días. Se eso vostedes lle chaman boa xestión, lamento moito, pero creo que a maioría dos galegos e das galegas non pode estar de acordo. Vostede dicía que saíron ben as cousas grazas ás políticas por parte da Xunta de Galiza. Non foi grazas ás políticas da Xunta de Galiza, foi grazas ao esforzo que fixeron todos os profesionais que traballan na sanidade. O seu esforzo fixo que nesta pandemia teñamos que lamentar moitos menos víctimas mortais e tamén moitos menos contaxios, e tamén a responsabilidade da sociedade galega que durante os momentos máis críticos da pandemia pois soubo ser solidaria e soubo acatar as normas que establecían para evitar eses contaxios. Pareceme moi difícil que vostedes non poidan votar unha moción a favor como a que estamos a trasladar hoxe aquí, que é pedir os recursos necesarios tanto de persoal como de medios materiais para que os centros de saúde, que son a porta de entrada ao sistema de saúde, pois eviten o colapso hospitalario. Sabemos que está habendo rebrotes prácticamente por todo o Estado, prácticamente por todo o mundo. En setembro non sabemos que vai pasar, porque a Xunta tamén no ámbito educativo tamén ten cero ideas e non contrata tampouco máis persoal para desdobrar aulas. O mes de setembro pode ser o inicio, esperemos que non, de que haxa máis rebrotes. E que vai pasar entón? Que non vai haber médicos de atención primaria suficientes, as persoas terán que ir ao hospital. Que vai pasar? Vamos a atender só telefónicamente a todo o persoal, a todas as persoas que estean con síntomas. Non creo que esteamos pedindo imposibles, senón que se comprometan tamén vostedes, xa digo, calquera partido, independentemente da ideoloxía que teñamos, se pode comprometer cunha moción como esta.
na que se pide que a sanidade pública teña os recursos suficientes tanto de medios humanos como materiais. Nin máis, nin menos. Que a poboación de Galiza e tamén a de Ribeira pois pode estar atendida como se merece, non? Eu apelo tamén a que sexan vostedes conscientes de que é unha moción que calquera grupo podería respaldar e tamén lles pido o seu voto a favor para que poida sair adiante por unanimidade. Mais nada, moitas grazas. Gracias. Bueno, vamos a ver un par de cousas. Evidentemente, a infantería de un sistema sanitario son os profesionales da sanidade. Pero a sanidade e aos seus profesionales hai que darlle medios. Si hoxe en día non houbera unha ampliación do Juan Canalejo, non houbera un novo Álvaro Cunqueiro en Vigo, non houbera un novo Chus en Santiago, non se arranxaran as urgencias de Ribeira, non se houbera tido pois a previsión de dotar de máis respiradores, de máis UCIs, é dicir, dos medios necesarios, sería imposible de que a pandemia pois fora controlada como se controlou en Galicia. Hai unha cuestión que ten que ter en conta, e que moita xente como o señor Mariño conoce perfectamente. Hai determinadas profesións dentro do ámbito médico que é imposible volver a ter ese personal simplemente porque non existe. O sea, non hai facultativos suficientes en determinadas especialidades como para cubrir toda a área. Iso é un problema non da sanidade galega, sino da sanidade española en xeral. Dito eso, evidentemente nós estamos de acordo con usted nos dous primeiros puntos. Por unhas razóns ou por outras, por baixa do personal, polo que fora. Tuvemos o problema de Palmeira, tuvemos o problema da Guiño, tuvemos o problema de algunha baixa en Ribeira, e tenemos un problema de cupos excesivos en determinadas cuestións, etcétera, etcétera. Non estamos de acordo en aqueles puntos que creo que teñen unha carga política importante. Usted me fala de desmantelamento da sanidade, e eu non lle podo estar de acordo en que nós lle podamos votar a vostedes a favor de que se está desmantelando a sanidade. Usted fala de conciertos en estos momentos que non son necesarios, e eu non creo que ningún dos conciertos que se está levando en estos momentos sean cando a sanidade pública ten capacidade para leválo adiante, ben por celeridade, ben pola propia lei onde un pode escoller os 40 días, todo eso, que escolle eses sitios, pero tampouco pode coincidir en que se lle este dando cartos á sanidade privada cando non son necesarios. E o último punto, pois estaríamos igual, non? É dicir, que a política sea de precariedade ou de explotación laboral. Me parece que é un pouco fuerte, nós eso non lle podemos aprobar. Se usted o fai por puntos, nós os dous primeiros puntos estamos totalmente de acordo ca súa proposta e nos absteríamos no resto dos puntos. De todas formas, hai unha cuestión na que eu teño falado moitas veces. O piar do sistema sanitario, como dixen, é os sanitarios. Se os sanitarios volven a enfermar como enfermaron, e se os sanitarios son os primeiros que teñen o rebrote, a ver quen atende á sanidade. E, polo tanto, nos pode chamar a atención, efectivamente, as carencias que en estes momentos temos de unha cita telefónica. Pero, se se acerca a moitos desos profesionales, pregúntelle se lle parece en estes momentos axeitado que todas as consultas sean presenciais. E saben que non. É precisamente porque eles son os primeiros que son conscientes da importancia que ten a súa salud para, cando haya, se é que o hai, un rebrote, que vai a ser a primeira línea onde vai a ter que atender a este personal. Entonces, entendo eu que unha etapa COVID na que evidentemente non se pode abusar dese sistema, pero que creo que é indispensable. Entón, non quero polemizar con vostede, porque somos conscientes de que hai cousas que se poden mellorar na sanidade aquí na nosa comarca, e se vostede pois ten a ben de que lle podamos apoiar esos dous puntos, apoiarémolos, senón evidentemente pois vamos a absternos en toda a súa moción. Vostede ten a palabra a hora de decir como quer que lle dirija a votación. Ben, grazas, señor alcalde. Pois ben, voulle explicar moi brevemente por que non acepto
esa votación por puntos. Vostedes din que non están de acordo con revisar os concertos nos hospitais e clínicas privadas ou que non están de acordo ou que lles parece moi forte a precariedade e explotación laboral que sofre o noso persoal sanitario. Non, se me vai a intentar convencer non vaya por aí. Xa o intentou e xa lle digo que non quero entrar en discusión pretendo explicarlle o motivo, porque tamén é política, por exemplo, reducir as camas hospitalarias cando se creou o Hospital Álvaro Cunqueiro para evitar que Povisa prescindir do concerto con Povisa, ou, por exemplo, a explotación laboral a vostede pode parecerlle forte, pero seguramente lle parece moito máis a aqueles sanitarios que teñen que firmar dúcias de contratos por horas ou incluso por días. Entón, por iso non imos votala por puntos. Sabe que eso variouse, pero, en fin, usted é moi libre de facer ca súa moción o que queira. Evidentemente, creo que esos 2 puntos tiñan máis forza que a aprobación de quen ao final lle vai a gestionar esas melloras, pero alá vostedes. Entonces, votos a favor da proposta do BNG, en contra, abstencións, pois aproban a ustedes ca abstención dos 9 concelleiros do Grupo Popular. A seguinte de os puntos é o punto número 8 do señor Mariño, propoñendo as obras necesarias para a sustitución dunha tubería de rede de agua potable no lugar de Insuela. Gerardo. Señor Gerardo, ten vostede a palabra. Coño, isto non chega para acá, ok? Bueno, Rita, teño que ir para o teu lado, Bueno, eso... Boas tardes a todos e a todas. Desde xa hai varios anos, veciños e veciñas do lugar de Insuela, na parroquia de Palmeira, concretamente os das vivendas ubicadas na vía que une a confluencia os lugares da Agriña e da Bouciña, en dirección ao Hotel Riazor, veñen sufrindo con demasiada frecuencia roturas na rede xeral de suministro de agua potable. Pódese ver nos remendos da pavimentación no devandito lugar ou constatar coa empresa concesionaria do servicio Viacua, cando se repara unha rotura, de seguido aparece outra a escasa distancia. Ademais da incomodidade que estas avarías provocan, é perfectamente comprobable que as condicións da tubería non son as máis idóneas para a calidade de solvidade da auga para consumo humano, cos persuicios para a saúde que isto supón. Provocan tamén avarías nos electrodomésticos das vivendas polos sedimentos que arrastran cada vez que hai unha rotura. Non existe tampouco na vía a que nos referimos unha condución de augas pluviais, o que significa que nas épocas de choiva, pola mesma, discurre un verdadeiro río que é imposible evitar cando se vai camiñando, e son testigo deso. Destas deficiencias xa teñen coñecemento esta administración municipal, pero ainda hoxe non se adoptaron medidas para corrixir estas deficiencias. Son obras que é imprescindible executar coa maior urxencia nesta época estival, pois non sería aconsellable esperar o outono ou inverno para acometelas. Por todo o exposto, dende o PBB solicitamos acometer con urxencia as obras necesarias para a sustitución da tubería da rede de auga potable, instalación de tuberías para a condución de augas pluviales e deixar instalada unha rede de tubería para a próxima conexión de fibra óptica, co fin de evitar que, nun período moi corto, haxa que levantar o pavimento para adaptar a zona deste servicio previsto a acometer en breve. Eu tiña que ter tamén un escrito, que non sei se poderei ler na moción, un escrito que presentáramos a novembro, no escrito que presentamos na moción, non sei se o podo ler, referente ao alumeado. Na moción esta, cando se presentou, presentamos un escrito no alumeado que hai no polideportivo Palmeira. Non sei se podo ler así, porque estamos en rogos en preguntas desde o mes de novembro e nunca as hai, e vai quedando, e claro que a xente que falei... Pero pode lela, pero non ten por que contestala, porque... entre outras cousas, é que non ven á cuestión. É dicir, claro, é que usted está saltando os rogos e preguntas que de todas formas sabe que é unha urbanización privada e que xa o Concello no seu momento fixo obra que teñen que reintegrar. É dicir, en aquel momento non se debeu dar ningún tipo de licencia, incluso nin a licencia municipal do polideportivo sin estar acabada aquela urbanización. Por lo tanto, todo o que fixemos no seu momento foron, digamos, adiantarlle uns costes que van a ter eles que facer. O do alumbrado, evidentemente, non lle podemos poñer porque estaríamos, digamos, prevaricando. Esa é a razón polo que non leva. Púselo agora porque, como está desde o mes de novembro, nunca se falaron as preguntas, por eso quería recordar. Bueno, pero é que entonces ustedes, que a miña resposta, que a súa pregunta que xa lle respostei, adiantouse ao resto dos que están esperando hasta desde noviembre, porque...
en fin, Vale, se vale. presentan tantas cousas non chegamos ao último punto. Vale, xa falarei de Grupos outro que tema. deseen intervir. Sí. Sí, señor Entonces non Fernando. teño máis que decir. Sí, aínda que por distintas circunstancias pois xa transcorriu algún tempo da que se presentou esta proposición, non? E porque ao parecer que algunha acción se ten levado a cabo por parte do equipo de goberno municipal ao respecto desta zona, estamos de acordo con apoiar esta proposición e o que ela significa. E facer fincapé nun aspecto, non? Que xa non é a primeira, seguramente nin a segunda, nin a terceira vez que pasa. Será cuestión que dependa da concesionaria de auga, será cuestión que dependa do Concello, pero non son poucos os sitios en donde hai veciñas e veciños que antes de que vexan reparar as súas enormemente frecuentes avarías nas súas conducións de auga, teñen que padecer que semana tras semana, mes tras mes ou varias veces ao mes se encontran que pola villa da súa casa non sale auga. E isto é normalmente porque o que agora parece que se pide aquí, o que parece que se está cometendo, seguramente xa se tería que ter feito antes, non? Entón, non agardar a que se xa un clamor popular e que haxa máis tramos de vía que estén reparados dos que están con tuberías antigas para que se solucionen estos temas ali onde se den, que ao parecer da información que eu teño, aparte da que nos transmite o compañeiro de corporación, da información que eu teño, tamén estaba acontecendo estas circunstancias de frecuencia indebida e inasumible de cortes de auga, de averías e, bueno, de mala calidad dun servicio público fundamental, estaban padecendo aí. E entón, pois eso, aprobar ou, digamos, anunciar o noso voto favorable desde esta perspectiva a que esta proposición salga adiante. Moitas gracias. Gracias, señor Vázquez. Grazas, señor alcalde. Bueno, non quero abundar demasiado no que xa dixeron os meus compañeiros, pero quero dicir que nós imos a votar a favor, porque fíjense vostedes, estamos falando dunhas proposicións que son do mes de xuño, vendrían no mes de xuño e quedaron para este pleno de xullo. E hai unha proposición de grupos tan diferentes como o PBBI sobre a auga, hai outra proposición de Suma Ribeira tamén sobre os problemas no suministro, e eu mesmo presentei tamén unhas preguntas sobre o mesmo problema, todo no mesmo mes. Como di o refrán, cando o río sona, a auga leva, e aquí hai un problema que se debe ser tratado. Hai nada, moitas gracias. Gracias, señor Vil. Gracias, señor alcalde. Bueno, aquí, desde o Grupo Socialista, nós tamén imos a votar a favor no que son o punto 1 e o punto 2, porque son de competencia municipal. O punto número 3 consideramos que é unha competencia das compañías telefónicas. Sin máis, Sin máis, Moitas gracias, señor Vilas. Antes de pasarlle a palabra ao señor Pardavila, non lle pasaron a emenda do Grupo Popular? A ningún dos grupos? Sí, teñena, non? Bueno. Non, como ninguén sei como están facendo xa mención a algo que se vota en segundo lugar, por eso lle preguntaba. Señor Pérez Outeiral, ten a palabra. Bueno, moitas gracias, señor alcalde. Moi boas tardes, moi boas noites a todos. Bueno, pois, señor Pardavila, como dixo o alcalde xa no punto número 4, tarde piaches. E digo yo porque esta obra está presupuestada antes da pandemia e tamén estaba lista para comenzar, pero como todos sabemos, cando comenzou a pandemia, a cuarentena, as empresas mandaron a súa xente para casa e quedamos pendentes de realizarla cando esta situación mellorara. Esta obra con presupuesto de 40.000 euros, que gracias á aprobación deste presupuesto, igual ustedes votaron en contra, comenzaron hai 2 semanas e xa deben de estar ao punto de concluir. Pero, señor Pardavila, eu tamén lle quería comentar que cando fai unha moción
hai que vir ao Xuntamento a informarse antes de facela e non facerlle perder o pleno ao tempo. De acordo que hai que facer oposición, pero aprenden a facela e non fagan con vos malos periodistas que largan noticias sin antes comprobalas. E cando vai a unha reunión veciñal, ir por lo menos enterado, porque nesta reunión xa os veciños sabían que esta obra iba a comenzar. E o señor Mariño que foi ali, pois non sabía nada. No punto número 2, vostede dime que non hai pluviales. Pois, señor Pardavira, si hai pluviales. Hai pluviales, o que pasa que desde esa calle, perdón, usted non interrumpín, desa calle para arriba, na Agriña non hai pluviales, pero desde a Agriña para baixo si hai pluviales. Pode que estean atascadas as alcantarillas, probablemente estean, pero hai pluviales, si hai pluviales. Por lo menos funas ver. Pero aparte desta, está cambiando, xa estamos cambiando fibrocemento, e non solamente aí, senón tamén outras obras que estamos cambiando fibrocemento. Non sabemos que hai que cambiarlas, pero temos que ir cambiando pouco a pouco. Fixamos, por exemplo, obras terminadas. Por exemplo, o abastecemento da Rúa de Sálvora. Esa é unha obra terminada. Rúa Maestre Sanz está terminada. Calle Alcalde Fernández Bermúdez está terminada. Pinisqueira en Aguiño terminada. A instalación de redes pluviales en Rúa Miñoteiro, que se fixo ano pasado, xa está terminadas. O complementario do proxecto de reordenación da Avenida do Malecón e a pavimentación da zona infantil do Parque de García Ballón tamén está terminada. Aí está todo, xa se cambiaron as tuberías. Están en ejecución ahora mismo a renovación de beirarrúas e pluviales na Avenida de Ferrol, que se está cambiando a tubería tamén. Obras en proxectos de contratación, aceras e agua potable por na calle Luís Pimentel. Na Rúa do Vilar en Palmeira, que tamén se vai a cambiar todo o fibrocemento hasta baixo de todo. Renovación da línea de abastecemento no lugar da Mámoa tamén se vai cambiar, están en contratación ahora mismo. Temos obras aprobadas, por exemplo, na renovación da línea de abastecemento na carretera da Diputación 7305 de Carreira. Renovación de servicios e pavimentación na Rúa das Américas. Con respecto á fibra óptica, como dixo o señor Vilas, non é competencia do Ayuntamiento, pero tiña que saber usted que ahora mismo neses núcleos de población a fibra óptica vaise poñendo por aire, de posta a posta, non se pon vía soterrada. De todas maneiras, non sería cousa do Ayuntamiento poñerla. Tamén cos mesmos presupuestos que ustedes aprobaron, pídenos uns puntos de alumbrado para o Polideportivo de Palmeira. Pois tamén chega usted tarde, nesta ocasión. Aquí teño un presupuesto que xa é do ano pasado, do ano 2019, teño aquí, se o queren para ustedes, 2.694 euros. Pero, claro, isto son puntos de alumbrado para o polideportivo e tamén para aumentar a potencia de luz nos puntos que xa están colocados no propio edificio. O sea, aumentaríamos a potencia no edificio e poñeríamos 2 puntos máis de luz. Pero vou a dicir tamén que non están instalados ahora mismo porque estamos a falar dunha propiedade privada. E despois de pedir permiso para a súa instalación, non recibimos contestación ninguna aínda para poder instalalas. De todas maneiras, eu propuxenlle á empresa de alumiado que temos traballando ahora con nós, inda que sea que nos poña con poste de madeira ou algo provisional, por se acaso nos reclaman, e sacalas. Pero, bueno, de momento dígolle que non temos permiso para poñelas. Perdón, señor Outegal, non é que non teñamos permiso seguramente, se o teríamos estarían encantados. O que non temos é a posibilidade legal de facer unha cousa que ten que facer o promotor da urbanización. Iso é o que non podemos. Bueno, pois dito isto, eu non sei se ustedes tiñan que haber retirado xa esta moción, pero se non, pois propoñelle unha pequena emenda que seguramente a tiñan ustedes aí á man xa. A emenda é a seguinte: en vista da evolución de dita obra no lugar de Insuela, Palmeira insta a empresa adxudicataria a que tome as medidas oportunas para que as mesmas rematen ca maior antelación. Esta é a emenda que propoño eu, senón, pois, penso que quedou bastante claro o que eu dixo. Señor Pardavila, para rematar brevemente. Bueno, eu non son político, non entendo moito de política, pero oír as barbaridades que está falando aquí Manuel Emilio, o señor Tiral, bueno, é que isto é alucinante. Se non é, como pide usted un presuposto, se resulta que non é seu, non é do Concello eso? Para que se pide un presuposto se non se vai a facer? Eu non o entendo. Pero bueno, señor Tiral, que casualidade que logo
que de máis dun ano e medio que os veciños e veciñas da zona de Insuera levan facendo escritos ao Concello, e sempre coa calada por resposta, no momento que o PBBI presenta unha moción sobre o problema que teñen nesta rúa coa auga para o consumo humano e máis coas augas pluviais, resulta que agora hai chamadas de teléfono e WhatsApp aos veciños e veciñas. Ademais, hai moito interés en saber se as persoas que viven nesta zona ian ter unha reunión con membros do PBBI e quen existía. Eu tive reunións. Usted non se dinou por ali a reunións. Non estaba invitado. Non estaba invitado. Por favor, non crucen palabras nin se dirija usted ao señor Outeiral, diríjase ao señor alcalde, que é o que as leva todas, veña. Non, é que o señor Outeiral estaba dicindo a mí que non me reunín cos veciños. Eu sí me reunín cos veciños, por eso sei toda a realidade que pasa en Palmeira. De verdade que isto é o que máis, vamos a ver, ademais moito interese, de verdade isto, o falar cos veciños, non falar, é o que máis importa a vostedes. Con quen se xunten os veciños e veciñas en lugar de solucionar os problemas que teñen. Señores do Partido Popular, do Partido Orange Independente pensamos que se tiveran o mesmo interese en arranxar o demandito problema xa estaría solucionado. Pero o que hai neste equipo de goberno ou en algúns dos seus membros é pouco interese e moita deixadez. Nada máis, señor alcalde. Gracias, señor Pardavila. Vamos a ver. Co apoio que o PBBI prestou a este goberno, imposible non arreglar isto, imposible arreglar nada, porque hasta o día de hoxe non aprobaron unha sola consignación presupuestaria absolutamente pa nada. Sin cartos é imposible arranxar nada. Polo tanto, si polo PBBI fora, imposible solucionar non este problema, sino ningún deles. O presuposto do señor Outeiral está ben pedido, porque está dicindo o señor Outeiral que donde sí podemos poñer as luces, que é no polideportivo e no que xa é noso, vamos a reforzar para que polo menos se vexa. Donde non podemos poñelos é, como no seu momento, donde non existían postes que puxo o señor Lijó provisionalmente, en aquel momento é cando perdeu o servicio de alumbrado, levou dali. Porque nós non podíamos poñer nada fijo, porque, como lle dixen, eso corresponde aos propietarios desa urbanización, que son os que teñen que asumir os costes. O que pasa que no seu momento xa non se debeu dar os permisos que se deron para ter que acabar a obra, porque senón non está cumplidas as condicións de urbanización. Eso é unha realidade. En canto ao servicio de aguas, vamos a ver, o servicio de aguas de Ribeira, ao lado de calquer concello que poñan en comparación, é modélico. E mire o que estou dicindo, que lle pode chamar a atención porque en determinados puntos rompe. O 96% da agua que sale do depósito chega ás casas. Si é verdade que temos un problema engadido que non tiñamos fai 10 anos, que foi a excesiva urbanización en suelo 632 de 2 alturas máis un ático que obliga a ter que dar máis presión en determinados lugares para levar a Aguiño ou para levar a Palmeira, e que fai que nos poucos metros ou espacios ou kilómetros, se queren, que a red sigue sendo de fibrocemento, si se dá de máis o que é esa presión, poda romper. Pero, volvo a repetir, non sei canto, pero pode usted pedirlo a señora ingeniera. Prácticamente toda a red deste concello é de polietileno. E cada vez que facemos unha obra se cambia o fibrocemento sobre o polietileno. Para nós vai a seguir sendo unha prioridade. No pos metemos unha obra en Palmeira precisamente deso. Ahora, eu creo que teñen que saber un pouco como se move un concello. O que puderamos arreglar Insuela é unha destas casualidades da vida, por decirlo así, que aquí en estes momentos Viacua ten unha deuda co concello derivado, como ben saben, da depuradora, dos servicios que non está prestando e dos que prestou, e con cargo a esa deuda, como unha obra prioritaria, se lle comendou xa a principios de ano o facer esa obra. Si non, non temos presupuestos, non teríamos presupuestos para poder arranxar esa obra. Como non temos presupuestos en estes momentos para poder arranxar outros sitios nas que rompe. Eu espero que o PBBI, na próxima ocasión que traigamos pois aquí os presupuestos, nos apoyen para arreglar non só esta, sino todas as que podamos, que son moitas. É o que decía o señor Mariño. É verdad, a usted lle parece mal, pois a min eu creo que a oposición, usted tamén, igual que lle chamaron os veciños, oye, que aquí está rompendo. Alcalde, concejal, ingeniera, aí tendes pensado facer algo? Pois sí, mira, xa está en fase de pedir ofertas e vámoslo a facer.
E iso tuveron que decir os veciños porque sí estaban informados. Porque a min chamáramos veciños, tamén teléfono e tal, e protestando, evidentemente protestando. Si lle rompe diante da casa 4 veces en 2 meses, pois protestan. E me chamaron, non un, me chamaron varios. E a todos lle dixen o mismo, oye, non podemos facer nada ahora, estamos para poder contratalo ou ordenalo, e xa, no momento que sea, vais a facer. E xusto, cando vostedes presentaron eso, moitos veciños xa sabían que se iban a facer, por iso lle deron esa resposta. Pero digo, é unha casualidade, porque se non chega a ser esa, digamos, diferencia de cartos que en estos momentos é a favor do Concello de Viacua, non poderíamos facelo, seguiría rompendo hasta que aprobáramos presupuestos. Por eso é a nosa emenda, non? A nosa emenda é simplemente que agilicen as obras, onde prácticamente estaban rematadas, falta tapar e falta pouco máis, e as pluviales exactamente existen en un tramo importante. Entonces, se lle parece, pasamos a votar o que é a emenda en primer lugar e posteriormente, pois, se non a emenda non ten os votos favorables, pois pasaría a votar a proposición enteira do PBBI. Lea la enmienda, si puede. La enmienda, que en vista da evolución de dita obra no lugar de Insuela, Palmeira, instar a empresa adxudicataria a que tome as medidas oportunas para que rematen ca mellor antelación. O sea, como isto xa se está facendo, que é o que vostede pide, nós o que lle pedimos é agilice e acabe canto antes. Teña a prioridade de acelerar esa obra. Vostede está pedindo que fagamos unha obra que se está facendo. A ver, que lle parece mellor acometer con urxencia as obras necesarias para a sustitución de... Están acometidas. Están acometidas. O señor Outeirán non sei onde ve. Pode velas na Agriña un caso, pero a zona toda de Isuela non ten pluviales. Por moito que diga usted, vamos a eliminar a noite non pluviales. Non tengo a palabra xa por volver a falar, só lle digo unha cousa. Se realmente non ten pluviales, xa lle digo que non se pode facer, porque non temos cartos. Teríamos pluviales ou cartos, pero as dúas cousas en estes momentos, ahora, para ter cartos, eu volvo a repetir, as mocións son todas preciosas, preciosas. Eu non hai unha sola moción que non veña dunha necesidade de un veciño. O sea, por capricho, vostedes non traen ningunha moción, eso xa o sei. Ora, para que o alcalde, que é a quen lle instan, o poda arreglar, ten que ter cartos. E se non me aproban presupuestos, nin os cartos cando se piden, o alcalde, pois, irá facendo cando poda e como poda, como é o caso. E se realmente fan falta pluviales, xa lle digo que teremos que esperar a unha modificación presupuestaria, porque non hai eses cartos. Simplemente, o digo. Bueno, entonces pasamos, se lle parece, en primeiro lugar, como di o regulamento, a votar a emenda. Votos a favor da mesma. Votos en contra. Abstencións. Queda, vamos a ver, 10 votos en contra, 9 a favor e 2 abstencións, non? Entendo. Entonces pasamos a votar que acometamos con urgencia unhas obras que xa están acometidas, máis a instalación de aguas pluviales que xa lle dixen que non hai cartos, e se lle parece, señor Vilas, se lle admiten que vote por puntos. Vale, pois... Bueno, entonces aprobemos que se haga lo que ya está hecho. No hay problema. Votamos que se faga o que xa está feito. Vale. Vale, entonces voto ya por partes. Vamos a ver, perdón. Estame dicindo que eu non teño moita idea de que ahora a cometida para a hidráulica que era evitarle ao Concello gastar cartos, porque os cartos son de todo o pueblo, evidentemente. Entón, se non quería facer, era que por aproveitar a obra. Se non se pode facer, se eso é de la telefónica... Pero usted pode seguir querendo que a fagamos, tamén quer que fagamos as pluviales, tampouco temos cartos. Bueno, entonces quero decir que pode manter todo ou retirar o que lle pete. Vale. Sigue co punto cuarto de que lle paguemos aos propietarios da urbanización a luz. Non? O punto cuarto non retira, tamén se vota. Ese era un
No, pero aquí pon a instalación na rúa que pasa por diante do polideportivo Alcalde Torres Colomer de algún punto de luz para solucionar o problema do acceso ao polideportivo. Sí, eso tamén, se vai aí tamén o manteño, evidentemente. Vale. Bueno, pues veña. Entonces, a ver, diríjame usted a votación. No, é o seu deseo para que o señor secretario poda... Solamente... A ver, non, señor Mariño, su portavoz, exactamente. E o resto todo xunto. Vale, pois veña. Entonces, solo hai 3 puntos ao retirar o punto 3. Vamos a votar por separado o punto primeiro e segundo, que é acometer as obras que xa están feitas e máis instalar as tuberías para a conducción de aguas pluviales. Votos a favor da mesma. Abstencións. Vamos a conseguir un milagro, porque usted non estará pedindo que volva a facer a obra, que saque esta para poñer outra, non? Nin os todos os que votaron a favor, o sea, non están pedindo que saque para volver a facela de urgencia, non? Ou valelle as que están feitas? Vamos a ver, esa moción foi posta antes de que se empezara Vale, pero ahora sigue eu quixo votala. Quero dicir que eu entendo como alcalde que non me están pedindo que faga de urgencia unha obra feita, o sea, que volva a escabañar e a poñerlle o tubo. Eso eu quero sabelo porque... No, eu digo porque todos ustedes me votaron a favor deso, entonces eu quero que quede ben claro que vale que a obra que está feita, que non teño que volver a facela. Eu non sei como está feita a obra. Non sei, digo eu, porque aquí me pon a cometer con urgencia para a sustitución da tubería. Hai unha tubería nova, entonces lle estou pedindo si... Non é unha coña. Vostedes piden acometer con urxencia as obras necesarias para a sustitución da tubería da rede de agua potable. Hai unha tubería nova. Se lle fago caso a vostedes, tiro que a tubería nova para ganar unha votación. Non, se rizo el rizo, porque vostedes non quixeron. Non, por favor. Vostedes non quixeron retirar isto. E o que estamos votando é o que estamos votando. Sustituir a tubería. Que conste que se lle fago caso, xa lle digo que non lle vou a facer, pero se lle fago caso, saco a tubería nova, que é o que me piden, porque non quixeron retirala cando se lle explicou o que había. Non, fala da tubería existente, xa hai unha tubería existente, Como non? Sustitución da tubería de rede de agua potable. Hai unha tubería, non, ustedes están aprobando ao día de hoxe. Non, a ustedes acaban de explicar que hai unha tubería e ustedes me están dicindo que eu sustituya a tubería. E eu lle digo que non me vou a sustituir. Non, yo sei tamén a lo que me refiero, que sei tanto de política como vostedes. E vostedes querían ganar unha votación e a ganaron. E o único que estou dicindo é a incongruencia do que vostedes acaban de votar. Simplemente quería facer público para decir que eu non lle vou a facer caso, porque a tubería que está feita, ben feita está, vale? Entonces, yo soy moi listo, sí, eu aprobei a carreira sin suspender ninguna, pero iso non lle dá a ningún listura, porque aparte de non suspender, tardei moitos anos, vale? Entonces, cada un ao seu. Dito eso, queda o punto cuanto, que é o que é a instalación pola rúa que pasa diante do alcalde Escorromer de algún punto de luz. Votos a favor da mesma son votos en contra, abstencións, pois son 18-9-9, volvemos a votar, se lle parece. Votos, abstencións, agora vou ao revés, abstencións, votos en contra, votos a favor. Bueno, entonces queda polo voto de calidad do alcalde, que xa lle comunica que todo o que é a instalación de luces que vaya desde o polideportivo, vámonos a facer. O que non vamos a facer é poñer puntos de luces, digamos, na rúa que non lle corresponde ao Concello, vale? Pero no resto si se vai a mellorar o alumbrado ali. Dito eso, pasamos ao punto seguinte, que é unha proposición do PSDG-PSOE sobre a realización de estudio de espacios verdes no lugar de Vilar e un proxecto de pavimentación da calzada. Ten a palabra, señor. Gracias, señor alcalde. Bueno, ante as demandas veciñais sobre o deterioro e mal estado do firme dos rueiros no lugar do Vilar e nos accesos en dirección a Vixán, despois de facer unha visita ao lugar, da cala chegamos conclusións e tamén fotos desas zonas de posible actuación.
Este rueiro foi e é un itinerario de importancia relevante de entrada e saída do lugar, zona de paso habitual para ir a Leiras, ao Lavadoiro e tamén aos muiños de auga situados no cauce do rego do Vilar ou na Mendo. Dito tramo de camiño público, vial 9012, está situado no lugar do Vilar Carreira entre a vía da Diputación 7302 e o camiño de Paramilla, dotado de diversos servicios públicos, tendo unha longitude duns 60 metros. Un tramo en desnivel continuo e outro con remate en escaleiras e altillo. O estado e condición do rueiro queda establecido no índice de deterioro que hai do pavimento actual, no cal encontramos desgaste en distintas e irregulares capas de formigón, descalces varios e grietas que afectan o uso normal e a mobilidade dunha infraestructura viaria. Esta situación é causada por a inadecuada execución do firme da vía, con distintos niveis de trazado e o deterioro palpable do mesmo, unido á falta de mantemento da obra pública. A estrutura do pavimento está sendo afectada polo deterioro das lousas de formigón que conforman a capa de rodadura. Outras zonas tamén do lugar precisan dunha atención pública. En virtude do exposto, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo: que por parte dos servicios técnicos do Concello se proceda a realizar uns estudios de adecuación dos espacios verdes do lugar do Vilar e un proxecto de pavimentación da calzada, zona de rodadura nos espacios señalados nos planos axuntos, coa finalidade da recuperación da funcionalidade do conxunto histórico do lugar do Vilar, unha actuación a realizar co realce da escaleira de pedra e posibles lousas na base, ou pavimento alternativo, co obxectivo da mellora do núcleo rural do Vilar. Gracias. Grupos que desexen intervir? Sí, señor Ferrón. Ben, en suma Ribera imos apoiar esta proposta que ben plantexada e parece que ben estudiada que formulou o compañeiro, e que supoño que agradecerán tamén moitas veciñas e veciños do Vilar. Gracias pola proposición presentada e amosar, se non encontramos contundentes argumentos en contra nas seguintes intervencións, o noso apoio. Gracias. Señor Vázquez Cop. Grazas, señor alcalde. Bueno, imos ver, realmente aquí o que pide o señor Vila son que se realicen estudios de adecuación de espacios verdes no lugar do Vilar, un proxecto, non está pedindo que se faja a obra. Pois estamos totalmente de acordo. Señor Vilas, me parece que esta zoa, a zoa esta do Vilar, que é o núcleo, entraba na posible ARI, co cual, cando se fa un estudio, non entraba. Pero ti querías que entrara, non? Non, sempre querías que entrara, non? Claro, é un núcleo singular que hai que ter cuidado con os materiales e todo isto. Nos votaremos a favor desta proposta. Gracias. Gracias, señor González Regueira. Hola, boas noites a todos. Boas noites, señor alcalde. O grupo de Barbanza Independiente votará a favor desta proposta. Ainda que as escaleiras habría que rectificalas, non están mal, hai que retocalas. O que sí é o pavimento da calle, eso é necesario, porque está en moi malas condicións. E nada máis, tendrá o noso apoio e gracias por todo. Gracias, señor González. Señor Regueira, ten a palabra. Boas noites a todos. Gracias, señor Vilas, por preocuparse polo residente desta zona do Vilar, como vostede ben dixo, do Rueiro do Vilar. Unha zona bonita, empedrada, pero tamén con poucos visitantes, por desgracia. É unha zona que leva a un dos primeiros muiños que están restaurados. Estamos de acordo todos que hai deterioro no pavimento, deterioro, pero non por rodadura, senón polas choivas e polo tempo, non por desgaste de tratores, ni nada disso, porque por aí non pasan tratores, nin camión, simplemente algún viandante. Atreveríame a dicir que ao mellor pasan por aí, non sei, 20 personas ao ano, ou así, máis ou menos. Porque ao ter rodadura polo outro lado, pois todos van pola carretera xeral. É indudable que é un sitio precioso, bonitísimo,
pero voulle recordar tamén que na parte do Vilar, no que é o entorno do Vilar, douselle prioridade sempre, desde os 9 anos que levamos aquí traballando xuntos co señor alcalde, prioridade ao saneamento e as aguas, vamos. Voulle recordar que o primeiro tramo que se fixo foi desde o final do Vilar hasta que é o entorno da Esplanada. Foi a primeira vez que se fixo saneamento e pluviales, en unha primeira etapa. Despois sacouse o alcantarillado desde Castro hasta o Vilar. Fíxose a pista nova desde o Vilar hasta Castro, desde onde están as casas de madeira. E, se non recordo mal, fai 3 anos máis ou menos, fíxose o último tramo de alcantarillado e pluviales desde o Vilar hasta o cruce. E recordarlle a bonita esplanada que está ahora, onde antes era un entorno de terra e de pedra. Sumándolle máis ou menos o que se leva invertido o que leva este grupo de goberno xunto e traballando aí no Vilar, estamos rondando casi os 500.000 euros entre esas obras. É dicirlle que está aprobada tamén xa a última fase, que é desde a esplanada hasta as casas de madeira, pluviales e fecales, con un rodadura normal de hormigón, e creo que tamén vai con adoquín. E comentarlle que a día de hoxe este concelleiro, a queixa máis importante que tuvo nesta zona do Rueiro, como vostede ben dicía, foi un atasco de aguas pluviales que foi susonada aos 2 días por Viacua, pois co camión de desatascar. E comentarlle tamén que xusto na baixada esa había un terraplén de 1,5 metros de altura e deuselle prioridade, por medo que os coches foran abaixo, incluso as persoas, meteuselle un muro de contención de hormigón e unha barandilla de ferro. Nos estamos de acordo tamén co resto dos grupos que este estudio aí é importante, é unha zona bonita e o noso grupo vai non apoiar tamén e vamos a votar a favor. Gracias. Sí, para rematar, señor Vilas. Bueno, pues agradecer a boa voluntad por parte de todos os grupos políticos de cara a realzar o que é o núcleo do Vilar. Si máis, mirar despois o pavimento alternativo adecuado polos técnicos competentes. Gracias. Sí, o pavimento eu creo que vai a ser o mesmo prácticamente tratado, pero bueno, para iso está o estudio. Pero o lugar sí que o merece, é deses puntos que bueno, cas axudas que a veces salen da Xunta intentaremos acometelo. Entonces, votos a favor da proposición, unanimidade, e pasamos ao punto 10º, que é do señor Ferrón sobre a problemática que temos falado de suministración de agua. Ten a palabra, señor Ferrón. Moi ben, boa tarde de novo. Como xa antes se falou en algunhas ocasións xa neste pleno sobre este tema, ben, xa hai veciñas e veciños que nos comunican de distintas zonas do Concello que se encontran con este problema, problemática derivada dun exceso de roturas ou problemática derivada dunha baixa presión da auga. Pensamos que é a nosa obriga traer tamén estes temas aquí ao pleno, non? O cal non quere dicir que aquí se este defendendo que por parte do equipo de goberno non se está facendo nada esta materia, ni moito menos, senón é o que estamos querendo decir, vale. Ben, nosotros pensamos que con excesiva frecuencia se están dando estas deficiencias no servicio, que a veces o que se ve é que son necesarias máis actuacións de tipo preventivo, e que moitas veces estas avarías por roturas ou queixas por baixa presión están interrelacionadas, non? Porque isto é que, como antes decía o señor alcalde, normalmente se dan baixas presións porque de subir a presión hai máis risco de roturas, non? Si que é certo que antes, se me vai permitir que antes nos recordaba quen preside esta sesión, que isto era a veces producido porque en algunhas zonas se deixou facer 2 plantas e baixo cuberta e entonces non chega ben a presión arriba. Quede unha cousa clara, quen está falando, nin grupo que está falando,
tivo que ver coa aprobación dun planeamento que consentiu esas construccións en lugares onde as infraestructuras non estaban preparadas, si é que non estaban preparadas para iso. Entón, mal se nos pon dar por unha razón de que se deixaron construir máis alturas, parece ser, das que se debían ser construir para a infraestructura que había. Ben, en Suma Ribeira pensamos que é necesario otorgar máis investimentos e mellor posicionamento na listaxe de prioridades, en consecuencia con eso, ao abastecemento de auga. E tamén pensamos que non son poucas as veces que distintas administracións, e pensamos, humildemente pero convencidos, pensamos que tamén o noso Concello, pero por parte de outras administracións, se lle otorga a veces presupostariamente en investimentos unha prioridade interesada a actuacións que son máis vistosas, máis vendibles, máis agradecidas e que quizáis sexan máis rendibles desde o punto de vista do apoio electoral, pero que a veces van en detrimento de outras actuacións que son menos vistosas, menos agradecidas, pero que van prestar servicios esenciais a unha parte importante, senón a toda a poboación. E é como o caso que nos aparece da auga, non? E como salientamos, como se me aconsellou que salientara por parte das compañeiras este tema, que nos parece un exemplo especialmente paradigmático deste facer as cousas sin os tempos adecuados, sin respetar os tempos e as prioridades adecuadas, e se analizamos non só no noso Concello, senón en moitos concellos limítrofes en toda a Galicia, supoño que ao longo de moito da península, que se fixo en prioridades de actuación co binomio, ca dualidade que se pode plantexar entre os paseos marítimos e os saneamentos. Agora estivemos observando e sendo sensibles a eso, que precisamente os investimentos grandes en saneamento non son o que máis traen beneficios políticos a corto plazo. Pero, sin embargo, sí que é certo que tamén ao noso Concello se fixeron extensos, fermosos e non sei se sempre necesarios paseos marítimos antes de estar feito este saneamento. E este é unha listaxe de prioridades que non se debía seguir nesa liña e que nos ten acostumbrado demasiado as veciñas e os veciños que se faga así. E entón, é por elo que pensamos que este pleno non debe agardar máis para entrar a considerar a necesidade de comprometerse con todas as actuacións necesarias para asegurar que toda a poboación en todos os lugares do Concello teña unha solución satisfactoria e axeitada o ano 2020 no prazo máis curto posible o servicio de suministración satisfactoria do servicio público de auga potable. Entón é por eso, pensamos que en coherencia co que dixeremos a continuación, que dixen a continuación, e polo exposto que solicitamos que se elabore un estudio exhaustivo que reflita todas as zonas do municipio nas que existan ou se podan prever no futuro inmediato problemas coa suministración pública de auga potable, que tanto nos vindeiros orzamentos propios do Concello como nas solicitudes e axudas a outras administracións sexan considerados como prioritarios os investimentos encamiñados á solución global e urxente do servicio público de auga. E unha terceira cuestión que paralela ao que hasta agora estiven intentando expoñer ou defender, pero que creemos que non é de menor importancia, ou creo que non é de importancia secundaria, non digo que de maior importancia o que se dixe anteriormente, que xunto coa difusión dos estudios existentes sobre a calidade da auga no noso Concello, ou se fose necesario, complementando estes estudos cos que técnicamente se aconsellasen, o Concello contribúa activamente a transmitir á poboación as vantaxes obxectivas medioambientais asociadas á utilización de auga traída como auga habitual de bebida. E máis nada, e moitas gracias pola atención. Gracias. Simplemente por aclarar algunha pasaxe da súa intervención. Aquí todas as obras que se levan a cabo desde fai moito tempo é prácticamente sempre por unanimidade. É dicir, moi rara vez, entendo eu, polo menos desde fai moitísimos anos, eu non recordo que fora por maioría simple. Creo que nunca, cando mínimo unha maioría moi amplia, cando traemos o POS, cando traemos calquer tipo de obra. Por lo tanto,
dificilmente, sobre todo estando en minoría, podría conseguir unhas obras que vostedes tildaran de que só teñen a intención de poder conseguir votos. Cando eu falaba dos edificios, si podo estar a acordo ou non con dúas alturas, pero non me refería tanto á altura, que si influye lóxicamente na presión que hai que dar, canto máis altura, máis presión, pero sobre todo a densidade de vivendas que se construíron ao final de Palmeira ou ao final de Aguiño, porque para levar a cerca ou levar a Xunqueira aquelas urbanizacións agua, lógicamente son os últimos da rede, hai que dar unha presión que en algún caso pois non estaban preparadas as digamos, tuberías principales, que son as que vamos sustituindo, non tanto a altura, volvo a decir, como que Ribeira algún ano foi dos 3 concellos de Galicia que máis licencias se deron, e polo tanto a demanda de agua de consumo domiciliario subeu, non? Eso era por precisar o que eran as miñas palabras, e con respecto aos paseos marítimos, ningún deles foi feito con fondos propios, é dicir, todos foron feitos con fondos europeos que van destinados precisamente a ese tipo de actuacións ambientales ou de melloras. Evidentemente, eu xa lle digo que se fora con fondos municipales, seguramente en estes momentos non habría ningún paseo marítimo, porque as prioridades son, e coincido con usted, as que di, é dicir, as obras básicas de saneamento e de agua. O resto de grupos, señor Vázquez Covas. Grazas, señor alcalde. Bueno, pois, tenemos outra vez o señor Suso Ferrón trae unha moción de problemas de suministro de auga. Tamén é unha moción antigua e, efectivamente, eu creo que ten razón, porque o noso grupo tamén recibiu moitas queixas sobre o suministro de auga. Moitas é de diversos sitios, non é dunha só zona do concello, sino de moitos. Voulle dicir algúns, porque todo isto foi nun período de tempo moi corto, mellor en 15 días. De Padín, do Parque García Ballón, o Parque García Ballón non, si molla Manuel Domínguez xa me berra. Da Concordia, do Parque da Concordia, pero da Avenida tamén García Ballón. Do Monumento de Martín, de Castiñeiras, da Meixida, do Río Azor, de Insuela, que acabamos de tratar. En Aguiño, a Rúa Pimentel, Muralla, Celeirán, Sorrascacú. Quero dicir que, señor alcalde, que isto é unha continua repetición de problemas que se producen un día así e outro tamén. E lle digo que fai un rato lle escoitei que temos un dos mellores sistemas de auga e tal, e, bueno, pois eso a mí me parece un pouco preocupante, porque parece que lle vexo a usted un pouco resignado, pouco activo en este tema, porque cando se dan todas estas incidencias vostede di que é dos millores de todo a contorno, entón como estarán os demais, non? Claro, pero é que eu creo, señor alcalde, que vostede debía de exixirlle á empresa, a concesionaria, que realice unha serie de melloras, porque para evitar precisamente estas baixadas de presión, os cortes e as rupturas na rede. E, sin embargo, eu creo que non actúa, porque cando todos estes problemas están dando, se pode estar incumprindo o contrato da empresa cos veciños. Porque se de repente, en unha semana, resulta que está reventando en Aguiño, en Palmeira, en un monumento, en García Ballón, tal, pois algo falla. A xente ten problemas de suministro, eso é un incumprimento de contrato, non? Entonces, a mí me gustaría que non se mostrara vostede tan satisfeito e que fora un poquinho máis exixente que a empresa, non? Bueno, non voullos a repetir, pero creo que xa saben todos que para nós é un servicio esencial de primeira necesidade, que debe ser público, que pensamos nós que nunca debe ser privatizado. Por iso temos xa comentado varias veces a proposta do BNG, que era que no 2024, cando esta concesión remate, que este servicio pase a ser prestado directamente polo Concello, porque creemos que sería moi bo, pois, por dúas cousas principales. Primeiro, para a prestación do servicio, que sería prestado directamente, podía ter, na nosa opinión, máis calidade, e, por outra parte, tamén sería moi bo para as arcas municipais, porque nos costaría seguramente bastante menos
do que nos costa na actualidade e teríamos un servicio de calidade prestado por unha empresa ou directamente polo Concello e sería público. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez Covas. Ao final que estou, satisfeito ou resignado? Pois as dúas cousas. As dúas. Vamos a ver, eu evidentemente non estou satisfeito. O que dixen é que cando un concello de 100 litros que salen chegan ás viviendas o 96% do que sale é que a súa rede en conxunto está moi ben. É moi difícil que ningún concello, non digo da Bisbarra, pero moitos concellos de Galicia, xa non digo co volumen de auga que fatura a Ribeira, que consiga iso. Dito eso, evidentemente quedan uns problemas importantes na rede xeral. Eu teño a suerte ou a desgracia, dos que aquí está ningún, de estar no ano 87. No ano 87, no ano 90, no ano 90 e pico, bueno, calquer veciño de Aguiño non é, ou de Ribeira, non é que vira un cacho de terra nas rúas. É que en Ribeira podías ver á vez 15 puntos levantado a agua. En Aguiño xa non che digo, porque desde que se lle levou a agua, desde cando tiña feita a tubería, bueno, aquilo era terrible. Era, xa lle digo, Juan José Martínez, que eu creo que se pasaba todo o día con Mariño da Cuajés visitando dunas, porque era absolutamente... Entonces, sí é verdad que a nós nos gustaría que o servicio funcionara mellor. Desgraciadamente, eu non participei no que foi o último concurso. Eu creo que é unha eiva o feito de que poda romper 20 veces a tubería nun punto concreto e que non teñan a obligación de cambiar esa tubería por un material diferente, non? A veces casi non comprendes, non? Que sea así, pero evidentemente é unha eiva do contrato e con ela temos que convivir. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós, desde o Partido Socialista, tamén vamos a votar a favor dese estudio exhaustivo sobre o suministro de agua potable. E, bueno, querríamos que se pedira á empresa adxudicataria un plan de renovación de tuberías deficitarias ou deficientes. Bueno, na liña en que comentaba o compañeiro Covas, o servicio está privatizado e consideramos que se fora municipal non tiña por caber estas carencias. Tamén se podrían pedir algunha responsabilidade á empresa concesionaria. Gracias. Señor Casais, entendo. Non, como cambiou de sitio, señora Pouso. Gracias. Ben, señor Ferrón, agradecerlle a preocupación por un servicio básico como é o suministro de auga potable e de saneamento. Personalmente direille que formando parte desta corporación en legislaturas anteriores, si lle podo asegurar que se gastaron pois cuantías económicas moi importantes de diñeiro en mellorar esas redes de abastecemento, tanto no que é no abastecemento de auga como de saneamento. Ben é certo que, como vostede di, e fai referencia, que son obras que non lucen electoralmente. Evidentemente son obras que van por debaixo da carretera, que unha vez que se terminan non se ven e non lucen, digamos que non fan bonito. Pero, dende logo, a veces é mellor ter servicios básicos que non ter, digamos que, actuacións bonitas para contemplar. E iso saben ben os veciños cada vez que teñen que sufrir un mal funcionamento ou un mal abastecimento de un suministro básico. Facíase en referencia á moción que presentaba o Partido Barbaza Independiente, referente tamén a esa problemática que a rede de suministro en Palmeira. Facíanselle reproches a este grupo por non ter apoiado os presupostos municipais. Señor alcalde, decía que se por nos fose vostede non podría estar facendo ninguna obra. Eu recórdolle que o goberno do Estado sigue funcionando cos presupostos do señor Rajoy e España gustarános máis, gustarános menos o funcionamento, pero sigue funcionando. E, por lo tanto, convido a que deixe vostede esa mensaxe de ollo ao caos, porque non é así, a realidade é outra ben distinta.
E remontábase vostede a que alá polo ano 87, que xa vostede formaba parte desta corporación e dos problemas que había da auga en Aguiño. Non, mire, non facía falta ir a Aguiño, porque eu vivía en aquel momento na Rúa dos Irmandiños aquí en Ribeira, e si lle podo dicir que lembro perfectamente que no verán do ano 87 non había agua a ninguna hora do día. Dábana pola noite que salía, acórdome perfectamente, porque a enchía na bañera do cuarto de baño e salía que parecía aquelo un barrizal. Tal cual. En aquel momento sí, que eu estaba recién aterrizada no casco urbano, decía canto mellor se vive na aldea que no centro de Ribeira, que non hai nin agua. Imos a apoiar esta iniciativa, señor Ferrón, e eu creo que ese estudio que vostede fai referencia, pois seguramente moito traballo dese xa ten constancia, como anteriormente decía o señor Ruiz, a enxeñeira municipal. Eu creo que aí sí que ten digamos que recopilado xa unha boa información, independentemente de que haxa que completar. Pero eu quixera insistir que non toda a problemática que temos nin na rede, nin nesas fallas de abastecimento, é responsabilidade nin é culpa de ter, digamos que concesionado con unha empresa. E eu me pregunto tamén se realmente dende o goberno municipal se utilizan todas as medidas que ten ao seu alcance para fiscalizar realmente a esta concesión, a execución de este contrato, porque seguramente que se as cousas se fixeran ben, pois o servicio melloraría. Non quita que haba moitos tramos de rede e moitos problemas que sean cuestión de a facer unha actuación inversora, pero haberá moitas outras que seguramente se podrían funcionar de outra maneira e resolverse moitos problemas simplemente tendo unha maior insistencia, seguimento e control o funcionamento e da realización desa concesión. En referencia a ese punto no que vostede convida tamén a dar a coñecer e publicitar esas ventaxes de que se utilice realmente a agua para o fin necesario e para o fin máis importante, que é que se utilice o suministro de agua como agua habitual de bebida. Estamos de acordo en que se conciencia a xente e que, sobre todo, en momentos donde, aínda que non teñamos esa sensación de que haxa escasez de auga, non estamos sobrados e, polo tanto, é necesario que a xente se conciencie de que a auga do servicio municipal non está nin para encher piscinas, nin para regar xardíns, nin para outras cuestións, sobre todo, digamos que nas épocas de verán, donde hai maior concentración de xente e hai maior demanda de consumo de auga para uso doméstico. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora San Pedro. Gracias, señor alcalde. Pois ben, señor Ferrón, compartimos preocupación por esta proposta, como xa antes comentaban tamén outros compañeiros, que é un tema un tanto continuado. Quero lle decir que en relación ao primeiro dos puntos que solicita, tanto o Concello como Viacua teñen xa que manter actualizado, teñen esa obriga Viacua de manter actualizados todos os planos da rede de abastecemento e saneamento, polo que lle podo dicir que sabemos perfectamente as zonas que se atopan agora mesmo en fibrocemento. Dende este equipo de goberno e dende este Concello en concreto, dáselle absoluta prioridade sempre ás obras que teñen que ver co suministro da auga e do saneamento, porque ademais consideramos que son dous servicios fundamentais para os nosos veciños. E aí, como antes comentaba, tamén podolle decir que temos pendientes de executar esas obras como son a do cambio da tubería na zona do Vilar de Carreira, que sabemos que rompe con moitísima frecuencia, son máis de 100.000 euros. A Rúa das Américas, que non sei se a nomeaba antes tamén o compañeiro Covas, que son casi 200.000 euros. A Rúa do Vilar en Palmeira, outro punto tremendo. A Mámoa, temos un montón de obras que sempre se van incluindo nesos plans da Diputación, nesos orzamentos, e eu penso que con isto se pode ver a importancia que dende este goberno municipal se ven dando a cometida destas obras nos plans. O comentaba esta mesma mañán ca
que a enxeñeira me decía que efectivamente desde que ela ten chegado a este Concello sempre se lle dou prioridade absoluta ás obras de auga e saneamento. Polo tanto, eu creo que imos na boa línea, non sempre pois se pode facer o esforzo ou podemos ter esa suerte como nos pasou ca línea de Insuela en Palmeira, que pois por unha carambola, digamos, fomos capaces de acometela de xeito tan rápido, pero a política que temos dende este equipo de goberno é dar prioridade sempre pois a esos servicios básicos para os nosos veciños. Falaba tamén antes do tema dos paseos marítimos, yo comentaba ao alcalde, sempre se fan con esos fondos europeos. Eu creo que aquí non se pode mezclar o touciño ca velocidade, non? É verdade que as obras de saneamento, como ben falábamos, pois non son vistosas, pero sabemos que si son necesarias e que ao final os veciños saben diferenciar entre o necesario ou non. Os paseos marítimos, pois para nós, son tamén algo moi necesario porque creemos que ese impulso para o noso turismo que nos beneficia notablemente, e non só para o noso turismo, tamén para a saúde dos nosos veciños e veciñas que lles encanta disfrutar e pasear desos paseos, o vimos agora ademais pois nesta desescalada. Con respecto ao que decía a señora Pouso sobre fiscalizar a empresa, pois a consultora Eptisa se fai cargo sempre de estar encima dese tema, sobre todo de fiscalizar o tema dos prezos. Eu, no último punto, coincido tamén en que pois hai que facerlle chegar á poboación ese sentidiño no uso responsable da auga e que debemos seguir pois traballando nesa línea de non pensar que nos sobra auga, que aquí tamén pois temos que ser moi responsables co seu uso e seguir traballando para que ningún veciño pois sufra esos problemas con tanta frecuencia. Sí, señor Ferrón, a mí si me permite para que me poda contestar. Despois de ler o punto terceiro, teño dudas da intención dese punto, non? O feito de que ven a decir as ventaxas ambientales asociadas á utilización da auga da traída como auga habitual de bebida. Eu imagino que é por non usar plásticos, ese tipo de cousas, non? O digo porque me chamaba a atención si era esa a intención que non dixéramos, agua da traída ou de catación propia, non a da traída necesariamente, non? Porque imaginaba, si esa intención podíamoslo engadir, porque ou mesmo a utilización de vidrios, o que queira, non? O digo, pero máis que como vostede só fala da agua da traída, incluir a de catación propia ou da traída, si esa é a intención que supoño que é o que pretende. Bueno, pero mo aclara simplemente porque non temos problema en transmitir eso, vale? Sí, no, eu que facía fincapé en que creía que ás veces facemos un consumo excesivo para auga da bebida, de auga embotellada, e que, de alguna maneira, que nos déramos conta, bueno, creo que o sabemos, pero que, en todo caso, que tamén, bueno, que potenciase, non digo que non diga, pero que potenciase o Concello de que saibamos os veciños e as veciñas de que é unha auga perfectamente salubre, saudable, e que se poda aconsellar, e que quizáis, e crisis padecemos, e crisis nos tocan por padecer, e quizáis non é o motivo desta proposición, pero xa que se cita, menos valoramos o custe anual que pode ter para unha familia, de custe económico anual que pode ter para unha familia, ou, a mellor innecesariamente, de sustituir a auga potable da traída ou da súa casa con auga embotellada. E non sei se hai algunha empresa de suministro de auga embotellada que se vaya a sentir, pero este o tema, digo, con algo de ironía, porque senón cada cousa que di un ten que ter cuidado por onde pisa, pero digo con algo de ironía, pero bueno, isto é algo que no que creo e que creo que debemos defender e que por parte do Concello é importante, si esa cousa que non dubido que é unha auga de calidade, que presumamos de ter esa auga de calidade e que se faga un uso responsable, pero tamén un uso responsable nese sentido. Non é nada. Ampliamos eso, a utilización de auga das traídas, poñemos. Eu, por exemplo, hoxe enchín 2 bidóns de 5 metros da auga da finca que é a que utilizo. Quero decir, o importante é, non entendo eu, non utilizar outros medios por mal que lle parezca aos de solares ou algún deses. Imagino que é o que
pretende, non? Por non utilizar plásticos ou outro tipo de cuestión, non? Entonces, un tema que non debemos, pero bueno, non, igual saímos da proposición. Un ten que ter seguridade para que a auga doméstica sexa auga potable. Claro, home, pero entón, quero decir que que a agua cada un xa sabe se a bebe ou non a bebe na súa casa. A auga da traída municipal, bueno, eu deixo igual, si temos seguridade que é potable. Non, que non ten problema, Non, pero quero decir que, bueno, nada, en todo caso, pero bueno, eu entendo, estou de acordo ca súa postura, ca súa aportación. Pero non teño problema en que vaya así, Teo que di o señor Vilas que... Bueno, pero eu, se yo digo é polo seguinte, non está poñendo, bueno, da auga da traída, vale, sí, porque ahora lle iba a comunicar, dicía a señora Pouso, que non había problema de agua. Sí temos problema de agua en estos momentos. De feito, mañán, como primer paso, vamos a ditar un bando no que vamos a disminuir o consumo de auga no que é a limpeza viaria de xardíns, donde lle pedimos ou prohibimos a xente que utilice para encher a piscina, etc. A razón, vostedes saben que nós dependemos de dúas traídas. Unha é máxima, que é os 9.000 toneladas que podemos traer da agua do Ulla directamente, e o resto o abastece o río Xieira. O río Xieira en estes momentos o seu caudal ecolóxico non lle permite ao Concello pois proveernos de máis de 3.000 toneladas día, co cual nós temos picos en Ribeira, inda que eso chegaría para o que é posiblemente o consumo diario de fábricas e de domiciliario, pero chegaría axustadamente aos 12.000 toneladas, que é o que podemos consumir, pero temos horas punta de 16.000 toneladas. Frinsa está traballando en estes momentos pois tamén a unha intensidade moi alta, polo cual como primer paso vamos a pedir á población que non se bañe, que se duche, que non regue a horta con agua da traída, etc. Non o digo eso pois para que sean conscientes tamén de unha utilización razonable do que é a auga municipal, porque chegado o momento de non respetarse, seguramente nos veríamos a ter que facer cortes, que serían cortes nocturnos ou de outro tipo, se chegara un momento que non dera o depósito enchido, vale? Pero eso era para generar conocimiento, non era para outra cuestión. Quizás por unha eiva da proposición, pero esa proposición miña non contempla adecuadamente o que sería un consumo racional de auga, que máis me centrei nese tema, sin que me opoña a eso. O outro era como información, non era por... Non, digo que, pero bueno... Porque nós de feito vamos a aprobar a súa moción. Vale, era por información do resto, porque aproveitei unhas palabras da señora Pouso que decía que non tiñamos problemas de suministro, ou era para decir que sí, que a población que sepa que podemos ter problemas de suministro, non era por outra cuestión. Entonces, votos a favor da proposición do señor Ferrón, queda aprobado por unanimidade, tal como o regulamento reconoce. Son as 22:06, media hora, 22:36, e reanudamos o pleno.
Bueno, pois reanudamos a sesión. Facémolo polo punto donde nos tocaba, que é unha proposición do PSDG-PSOE presentada pola señora Rial sobre unha nova reordenación do tráfico no lugar de Parto ao Río e o seu entorno na parroquia de Carreira. Ten a palabra a señora Rial. Gracias, señor alcalde. Buenas noches a todos. Ante los requerimientos y demandas reiteradas de los vecinos de Parte ao Río y su entorno en la parroquia de Carreira, motivados por atascos y una deficitaria fluidez del tráfico rodado, nos personamos en la zona con el fin de verificar la demanda vecinal. Una vez allí, hemos podido comprobar que la vía pública carece de aceras y cuenta con cunetas estrechas a ambos lados de la calzada, que es de doble sentido de circulación, que la vía está condicionada por las viviendas construidas y los muros de cierre que delimitan y condicionan el camino vecinal. Dicho camino está situado y forma parte del centro urbano de la población de Carreira, donde existe un conjunto de viviendas unifamiliares. La zona sufre de problemas comunes de las zonas urbanas, como congestión del tráfico rodado, contaminación, mal aparcamiento, disminución de productividad, ruido, problemas de seguridad vial, entre otros. Esta trama urbana necesita una atención por parte de nuestra administración local. Entendemos que urge la moderación del tráfico, la reducción de la velocidad y la mejora de la seguridad vial, permitiendo la movilidad y la protección de los viandantes. Los residentes de la zona necesitan un cambio en el vial que acabe con las incomodidades y molestias causadas por las deficiencias en la dotación de los servicios. Por todo lo expuesto, el Grupo Municipal Socialista PSDG-PSOE insta al Pleno de la Corporación Municipal de Ribeira a la adopción del siguiente acuerdo: que se realice una nueva ordenación del tráfico rodado que responda a la necesidad de hacer compatibles tanto la movilidad de los vehículos como la seguridad de los peatones, permitir una circulación más fluida y evitar colapso en la vía vecinal, ampliable a otras zonas del lugar. Que se proceda a realizar un estudio de viabilidad por parte del organismo correspondiente sobre la conveniencia del sentido único de circulación en la vía pública, con entrada desde Vixán, el puente, a Sabartán, a Peligra, por Parte ao Río, con el objetivo de facilitar y mejorar la movilidad y accesibilidad rodada y peatonal en el lugar, coherente con la planificación urbana de la ciudad, y que se realice una canalización de las cunetas con el fin de conseguir más amplitud en la calzada. Gracias. Gracias, señor Ferrón. No, señor Vázquez Cobas, ¿no? Sí. No, ten vostede a palabra. Nada, señor alcalde, inda que esta proposición a que me dá o motivo, quería comentar que é un tema recurrente en este pleno, pois os problemas de reordenar o tráfico. Lembrolle que nós trouxemos unha proposta sobre o tráfico do Malecón, que ainda non se perdón, do tráfico do monumento, que ainda non se levou a efecto, ainda que houve un estudio ao respecto. Hai en este pleno unha proposta pa Guiño, hai unha proposta para Carreira. Eu non sei, pero ao mellor é o momento de que a Comisión esta de Mobilidade, Mesa de Peatonalización, empece tamén a reunirse, porque estamos pendientes de unha reunión, e que empecemos a tratar estes temas e que se faga un estudio, non sei se por parroquias, porque a mobilidade tampouco é solamente Ribeira, porque, a ver, sinceramente, eu non son especialista en estes temas, e ahora decidir si un semáforo ou decidir si cambiar todo o sentido nunha parte dunha parroquia, eso require ter uns conocimientos un pouco máis globais desa parroquia, que é o que pasa, por exemplo, en Carreira. Claro, si cambiamos o sentido do tráfico en donde a señora Rita na súa proposta di, significa que a xente non podía, a xente que entra por Vixán, pola Ponte Vixán, non podría entrar por ali, os que salen tampouco, ao revés, os que salen non podían salir, e a xente que sale, que a mellor vai a traballar unha fábrica, e teria que dar unha volta depois para entrar. En fin, que eu creo que hai que mirar isto un pouco máis global. A miña opinión é que o señor concelleiro de tráfico ao mellor ten que plantexarse facer un plan das parroquias. Pero, bueno, de todas maneiras, en este caso, por exemplo, en concreto, eu sei que máis ou menos está a cousa en 50-50. 50% opina unha cousa e 50% opina a contraria. Entonces, claro, para tomar unha decisión fai falta ter un estudio, porque eu non podo... Vale, entonces, eso, nada máis, nada, moitas gracias.
Vamos a ver, simplemente a miña consideración polo que di vostede. Hai cuestións que un estudio vai a decir o que vai a decir. Determinados lugares ou parroquias, ou determinados lugares nas parroquias teñen unha serie de hábitos ou costumbres ou comodidades que non están dispostos a perder. Aí temos que sopesar moitas veces a fluidez ou o número de vehículos que pasan nunha hora, o sea, cantas circunstancias, digamos, indesexables ou se producen nunha hora, porque ao final buscar de inconvenientes a un veciño si prácticamente o problema que surxe é moi pequeno ou moi poucas veces ao día, a veces é como cambiar un contenedor. Eu teño que decir que o máis problemático deste pueblo é poñer jardineras, sacar contenedores ou poñer unha nova señal de tráfico. Entonces, somos conscientes de que moitas veces a comodidade ou non comodidade, igual o feito de levar facendo a mesma cousa moitos tempo leva a que os veciños, se non estou falando, digo, estou falando en general, non da moción da señora Rial. Vale, pero si ocurre eso, non é o mesmo donde temos que tomar si ou si medidas porque o tráfico é moi fluido, donde pode haber accidentes, este tipo de cousas, con outro lugar que donde prácticamente a escaseza de tráfico non fai que haxa. Pero, de todas formas, eu xa lle dei as órdenes para que se convoquen determinadas comisións que levan tempo sin convocarse, peatonalización, a de museos, etc., e se irán facendo xa, espero que en breve, e bueno, se non é no mes de agosto, que é o mes que se permite vacacións, pois será polo menos a principios de setembro, non? Perdón, quen quería falar ahora? O señor Mariño. Sí, non, o resto xa falou. Bueno, señores concejales, señor alcalde, palabras bonitas, señor Cova, siempre lo del estudio queda muy bien. Eso para la prensa, eso es como cuando tenías un tema y lo ponías en ese cajón alto, bueno, ya se verá cuando se trata. Eso de estudiar, que estudie el concejal de tráfico, ese tema también ya se verá. Y seguiremos estudiando mucho tiempo. A veces, pues, toda la vida se estudia y se aprende. Pero a veces según quien estudie. Entonces, a veces cuesta más la señal de tráfico que el objetivo en sí. Yo, sin nombrar, para que el concejal de Aguiño se levante, se ha cambiado alguna dirección en la parroquia de Aguiño y creo que cuesta más la señal que el objetivo que se persigue. Señora Rial, señor concejal de tráfico, que supongo que también va a intervenir en este momento después, me da la impresión, a mi modo de ver, que se ha presentado esta moción, me va a perdonar usted, señor Rial, un poco a prisa y corriendo, sin apenas hablar a lo mejor con los vecinos. Y a colación de lo que decía el alcalde, y yo tenía aquí puesto también, en eso coincidimos, mire usted, pero por mi experiencia de concejal, el alcalde tiene otros problemas, pero la experiencia de un concejal de a pie, uno de los principales problemas siempre son los cambios de dirección, los contenedores, como decía usted, los muros, las murallas, todos esos temas siempre son muy complicados a la hora de ser un concejal a pie de calle. Desde ahí se ven las cosas de otro modo, pero a concejal de pie de calle, el que está ahí a pie de calle, pues esos temas son complicados. Según este partido, el Partido Balance Independiente, tiene conocimiento, los vecinos de Carreira y de esas zonas llevan también tiempo hablando de este tema, es bien cierto. El concejal, el señor Reiriz, tiene que saber también, como vecino de Carreira, y a lo mejor también lo sabe también el señor Covas, que los vecinos llevan pidiendo una solución a ese problema de circulación y a la problemática de esa doble dirección y coches, digamos, mal aparcados. Pero antes de nada, lo mejor siempre pasa por hablar y cansarse de hablar. Nunca se cansa uno, pero siempre hay que hablar con todos los vecinos antes de crear un mayor problema si cabe. En su día me hacen llegar algunos vecinos y vecinas de Carreira, que también aparte con el señor Reguí, también hablan algunos también con un servidor, que se había planteado en su día una entrada por o Cruceiro, por Montevisán, por la zona allí de la Muñeira, y salida por parte al río. Tampoco digo
que esta sea la opción más adecuada, pero que sí es cierto es que el señor concejal también debió estar estudiando y sigue estudiando, porque en su momento no se sabe con quién se asesoró, pero no se llegó a realizar ningún cambio, ni en este caso ninguna propuesta. Sigue en estudio. Supongo que también el señor concejal, que va a intervenir después de un servidor, estará muy ocupado en supervisar las playas que no tienen socorristas. El señor concejal Reiz estará ocupado en la supervisión de la colocación de boyas sin colocar o en la supervisión de botiquines en playas. Hay una enmienda también del Partido Popular, que también nos ha llegado ahí al correo, que a nuestro modo de ver también provocaría más atasco en la zona de Montevisán, Cruceiro, por ahí. Yo lo que planteo es lo que algunos vecinos nos han hecho llegar, y al señor Reiz hace tiempo, si no se plantea estudiar, que estudie, la entrada por la zona, para entendernos, donde estaba el antiguo bar Muñeira, y salida por parte al río. Esta sería una opción, puesto que entendemos que la zona más problemática de aparcamiento sería en la zona de Montevisán. Ahora bien, ¿por qué seguimos estudiando este tema y sigue ahí? Pues motivos tendrá el señor concejal de tráfico. De momento, nada más. Muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Señor Reiz. Bueno, parece que al señor Vicente le encanta mi apellido. Disfrútelo usted muchos años y siga estudiándolo. Bueno, vamos ca moción, porque é o que interesa realmente, porque usted parece se pon cachondo cando pongan temas destes de tráfico e ponse moi contento. Disfrúteo. Me gusta máis o segundo calificativo que o primeiro. Bueno, pois el que disfruta que por non dar lugar a malos entendidos, que ainda que sei que eran tanto un como outro. No, era un comentario para aquilo que me dicen cuando se ponen ese tono así en el pleno, es que le gusta que lo vean en cámara y lo disfruta muchísimo. Que lo siga disfrutando. Bueno, respecto á moción, gracias, señora Rita, por presentar a moción. A parroquia de Carreira, do punto de vista urbanístico, é tradicional dos moitos lugares da costa, é dicir, conta con moitas construccións de carácter rural e con moita densidade, rúas estreitas e sinuosas. É unha zona na case súa totalidade residencial, posto que non hai outro tipo de usos, como poden ser turísticos, comerciales, como, por exemplo, tendas, bares, talleres, supermercados. A pesar de estreitas e sinuosas que son as rúas, o feito de que o seu uso sexa exclusivamente polos seus residentes fai que os condutores e peóns sexan coñecedores de como convivir entre eles, sen que se produzca ningún problema de seguridade viaria e resolvan, se houbere, calquera incidencia que pudera xurdir. Iso quer dicir que conocémonos todos, e cando ven unha persona maior ou sabemos que ten dificultades en dar marcha atrás ou en aparcar ou en apartarse, pois facémoslo outra persona. Non lle comprometemos pois o aparcamento a unha persona que realmente lle costa traballo facer maniobras. Nesa zona, os problemas máis gordos que houve hasta ahora, desde a Policía Local que nos dan información, foi, ao mellor, dúas entradas ao garaxe que son un pouco dificultosas e teñen a línea amarilla e a veces non lle respetan. Creo que pudo haber 4 ou 5 chamadas durante o ano. En canto a limitar a velocidade, aínda que a mencionada configuración de rúas estreitas, con moitas curvas e cruces entre muros, obriga aos condutores a adecuar a velocidade. Por iso non pode ser moi excesiva. Por o que respecta a posibilidade de ordenar a circulación rodada en un só sentido, desaconsellase, porque se a algúns veciños se lles beneficia, a outros perjudícase. Quero comentar, antes de pasarlle a amenda, que eu traio avalados unhas 70 ou 80 firmas de residentes de todas as ideas políticas do PSOE, do PBBI, firmados por unha parte e pola outra, donde a maioría destas persoas non queren un sentido único nesa dirección. Acarrearía máis problemas que beneficios. Dicirlle que esta moción tamén se lle presentou por parte de algunhas persoas da parroquia a outros partidos a parte do voso. E non lle viron que había enfrentamentos entre veciños e non quixeron traelo ao pleno. Despois hai outros que dan moita ideas de estudios e de facer e de desfacer, prometen calles únicas en parroquias onde realmente o necesitaban, e despois dan marcha atrás sin comelas ni bebelas. Non sei se alguén se sentirá molesto, pero xa me dá igual. A emenda xa está presentada, xa saben o que os quer dicir, e simplemente lle pedimos a retirada do primeiro punto, donde se pide a ordenación de tráfico de unha dirección única, donde a maioría dos veciños, ou polo menos un 80%, non a queren.
Nos outros dous puntos estaríamos de acordo, pero no primeiro, se admiten a emenda, sería eliminalo. Máis nada, moitas gracias. Señora Rial. Sí, gracias. A ver, nosotros entendemos que en cuanto a hacer el estudio, lo que es retirar la nueva ordenación del tráfico, no, lo podríamos incluir en el estudio y que ahí manifiesten si es viable o no la zona en sentido único. Si no es viable la zona en sentido único, como por ahora manifiesta, pues que hagan otro tipo de ordenación, pero que den soluciones a este punto en Carreira. Es cierto que las costumbres de la gente pues a veces la toman como leyes y les es difícil modificarlas, pero entendemos que hay puntos que por la seguridad de los viandantes y los peatones tenemos que intentar buscar una solución. Nosotros incluiríamos dentro del estudio pues, que se valore la viabilidad de establecer un único sentido o no y a su vez la ordenación del tráfico, que se valore lo que sea mejor, por ejemplo. Sí, ademais xa o di, mira, vamos a ver. Se fala de viabilidade, xa lle digo eu que é viable. Outra cousa é que sea aconsellable. Vostede o fai perfectamente no punto segundo. Sobre a conveniencia do sentido único. Se é conveniente, viable é evidente. Por lo tanto, se é verdad que o punto 2 non excluye, senón que incluye un, pero xa previo un estudio. Por lo tanto, ese é o sentido da nosa emenda, que entendo que é o que vostede tamén pretende. Se ese estudio considera, como vostede pon, a conveniencia, por ter máis ventaxas que inconvenientes, adiante. Viable, claro que é. Parecelle. Entonces, pasamos a votar a emenda, que... Si modificamos nuestro segundo punto, añadiendo las dos cosas en el estudio... Yo creo que entra sin ter que modificarlo, pero de todas formas, que é o que di? Vuestra enmienda recoge el segundo y el tercer punto que tenemos. Sí, por eso. Sería modificar en el sentido que se proceda a realizar un estudio de viabilidad por parte de los organismos correspondientes, sigue igual hasta Parte do Río con el objetivo de facilitar y que se haga la ordenación del tráfico, pues si es necesario reordenarlo o no. Yo creo que las dos dicen lo mismo, non teño inconvenientes, sí. Perdón, las firmas, entiendo que los vecinos no están por la labor de momento de una dirección. Por lo menos esos. Entonces yo creo que yo dejaría un poco el tema, no sé, porque tanto una como otra, a lo mejor los vecinos también están... Vamos a ver, por eso eu decía, digo, unha cousa é a viabilidade. A viabilidade é totalmente viable facela. Outra cousa é se é aconsellable ou é conveniente en función dos hábitos e as necesidades que ali os veciños manifiestan. Que a policía local nos di, oiga, que ali hai máis problemas dos que vostedes creen, que hubo un atropello, que hubo un tal, que hubo un cual, pero eu entendo que o punto segundo incluye perfectamente se se fai un estudio, se ese estudio pois ou conleva unha ordenación do tráfico rodado. Sí, entendo. Claro, pero bueno, tal y como viene redactado no lo incluimos. Sería poner que nos aconsejen qué forma hay de solucionar eso, bien con el reordenación del tráfico o con la dirección único sentido, pero eso no quita que se pueda poner en conocimiento de los vecinos y tener pues una reunión con ellos para ver si esas posibles soluciones que nos da el estudio están de acuerdo o no. Sí, señor. Sí. Lo que comentaba de la mesa de petrolización. É que, sí, señor. Simplemente comentar que cando a xente do vecindario veu unha noticia de prensa da Voz de Galicia que se iba a facer aí un ordenamento de tráfico con dirección única, non me mire tanto de frente que me asusta. Por favor, señor Rodríguez. Y la gente ya empezó a llamar por teléfono y a recoger las firmas entre ellos para tratar de que esa propuesta no fuese adelante. Bueno, pero de todas formas, aquí o que estamos é facendo un estudio de viabilidade para ver a conveniencia do sentido único. Por tanto, eu creo que eso incluye o punto primeiro. Por eso considerábamos que é innecesario, entendes? Claro. Eu creo que non cambia nada. Non sei, pero como vostede... Claro, estudiou sobre todo a conveniencia de reordenar o tráfico de alguna forma. Igual o que se comenta son outras cousas, vale?
Bueno, pasamos a votar a emenda que suprime o punto primeiro, pero bueno, todos entendemos que se ao final ese estudio e a conveniencia é que fagan unha dirección única, facerana. Lógicamente intentaremos todos que os veciños participen desa decisión, vale? Entonces pasamos a votar a emenda, votos a favor da mesma. Abstencións, en contra non había, non? En contra, sí, entonces queda aprobada con 11 votos a favor, unha abstención e 7 votos en contra. Pasamos ao punto seguinte. 13. A ver. 9, 11, 13. Non, iso é o que eu quería decir e non dixen. Pasamos ao punto 12, que é do señor Vilas, adopción para eliminar un punto de vertido de aguas residuais da antigua tubería de desagüe da Praia das Furnas en Corrubedo. Ten a palabra, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, fai máis de 5 anos poñíase en marcha a nova depuradora de aguas residuais de Corrubedo, na que se invertiron 5,9 millóns de euros. A planta se construiu na Punta Pasariñas e ten unha capacidade para unha población de 7.326 habitantes equivalentes. Foron necesarios 8 bombeos para impulsar as aguas fecais a Taedar, localizados en Ribeira do Prado, Casa do Mar, Concheiro Alto, A Agra, Sirves, Artes, Oleiros e Escola de Oleiros. En total instaláronse 5.867 metros de impulsores, 10.965 metros de colectores e un emisario submarino de 223 metros. Ata aquí todo correcto con esta obra, quedarían solventados os problemas de saneamento dos veciños de Corrubedo, Artes, Olveira e Oleiros. Sin embargo, na Praia das Furnas, cando a marea está na baixa, e na alta tamén, e para asombro de residentes e visitantes, sigue visualizándose a antigua tubería de desagüe das vivendas da Rúa de Licias e da Rúa das Dunas, que afea a bonita praia e a obra de Corrubedo. En virtude do exposto, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo único, que por parte de quen corresponda, en este caso consideramos que a Xunta de Galicia, se tomen as medidas oportunas para eliminar o punto de vertido de aguas residuais da antigua tubería de desagüe da Praia das Furnas en Corrubedo, para así mellorar as condicións naturais da paisaxe e tamén da vida e traballo dos veciños do lugar. Gracias. Gracias, señor Vilas. Señor Ferrón, se quere intervir, se non paso ya ao señor Vázquez Comas. A ver, porque aquí hai unha especie de confusión. Non é un punto de vertido. Claro, é que eliminar o punto de vertido non é o punto de vertido, é eliminar unha tubaxe antigua que non ten uso. É que se acabamos de facer unha depuradora en Corrubedo, que temos un punto de vertido ali na Praia das Furnas onde está o grip, pois vaya... Eu creo que non é o punto de vertido, non? Ou estou equivocado, ojalá teña razón e non sea un punto de vertido. Entonces, é retirar unha tubaxe antigua. Home, pois sí, eu creo que hai que retirala e nós imos a votar a favor. Mais nada, gracias. Casais ten a palabra. Hola, buenas noches. Vamos a ver. Dicen que está solucionado los puntos de vertido. Yo no lo tengo tan claro. Igual estoy equivocado, corríjame si es así. Pero bueno, yo he estado este fin de semana preguntando a los vecinos por allí, a los que viven, esa calle de las dunas. O sea, ese colector no solamente da servicio a esa calle de las dunas, da a las Delicias. La problemática de las Delicias está solucionado, pero la zona de las Furnas entiendo que no. Los vecinos me han dicho que siguen estando conectados a esa tubería y siguen echando aguas fecales al mar, sí. Ahí hay en torno a unas 10, 9 casas. Están pendientes de que se ponga una... Es correcto, eu estaba falando por eso, da playa. Ahí se siguen echando fecales. O sea que esa tubería no se puede retirar. No, bueno, despois yo... Bueno, non se pode retirar desde mi punto de vista. Simplemente intervengo porque eu en estos momentos me estaba confundindo co emisario. Evidentemente todavía, pero despois lle explicarán como está a cousa. Todavía
efectivamente está servindo a algunha calle, a algunha casa daquela zona. Así é, ten razón o señor Casai. Y si los vecinos no están mal informados, y creo que no, porque viven allí, también me han dicho que han tenido reuniones con la ingeniera municipal, corríjame también si igual estoy equivocado o no, que está pendiente de presupuestar una bomba de achique, que allí no está presupuestado o no hay. Y ustedes han sacado una foto un poquito más abajo, en la parte de arriba, si han pasado por allí, se han fijado que hay un boquete, y en ese boquete supuestamente es donde va a ir esa bomba de achique que ni está presupuestada ni de momento no se espera. No sé, o por lo menos es lo que le ha dicho la ingeniera a los vecinos que viven allí. Y de todas formas, cuando se eliminen esos vertidos y se ponga esa bomba de achique o de impulso, como se le llame, o de bombeo, eso es, esa tubería sigue echando aguas pluviales. Entonces tampoco no sé cómo se podría eliminar. Y entonces, pues aunque esto estaría muy bien votarlo a favor, es que esto está sin solucionar. Entonces aquí esto habrá que mejorarlo y solucionarlo cuanto antes, porque han dicho que daban prioridad al saneamiento y ahí sigue habiendo en torno a 10 casas que siguen teniendo esa conexión en mal estado. Nada más. Muchas gracias. Gracias, señor Casai. Señora San Pedro. Gracias, señor alcalde. Pois efectivamente esa tubería está en funcionamento e por iso co excepto de poder anulala, como ben pide pois o señor Vilas, se está completando e se están acometendo neste momento as obras de renovación do saneamento da Rúa Delicias e da Rúa Dunas. Neste momento, as acometidas todas da Rúa Delicias xa están conectadas ao tubo que vai directamente á depuradora. Na Rúa Dunas ten a información vostede incompleta, señor Casais, como ben saben, a Rúa Dunas está un pouquiño máis baixa, polo tanto, efectivamente, necesita ese bombeo. Un bombeo que está incluído no proxecto e que se atopa neste momento en execución. Unha vez que ese bombeo este conectado, que a obra este rematada, terán que ir ali os técnicos, comprobar efectivamente que corroborar que non existen pois verquidos inadecuados, entonces procederase a eliminación dese emisario. É un proxecto que ademais pois veu aprobado aquí en pleno en algún dos pós de anos anteriores e que a intención primeira pois deste proxecto no seu momento pois xa era esta eliminación de verquidos e polo tanto do emisario. Polo tanto, conte tamén con noso apoio porque a intención dende o primeiro momento deste Concello, como ben dixemos, é priorizar as necesidades e necesidades dos veciños, como neste caso pois son a auga e o saneamento. Polo tanto, conte con noso apoio porque neso estamos traballando e máis cedo que a tarde pois isto estará xa solucionado. Gracias. Antes de acabar o señor Vilas, a min pasaron a foto e confundina co emisario do Prado. Claro, por eso lle dixen que non levaba ningún tipo de vertido. Evidentemente, o das furnas, porque a foto que vin era da calle das Dunas, evidentemente ese todavía leva. Pero no momento que leve pluviales, o que non ten tampouco, digamos, moito sentido é que o tubo vaya a todo o largo, porque a agua da chuvia pode correr por riba da area. Non, está incluído xa na obra que están a facer agora. Xa estaba previsto suprimilo. Vale. Ahí se instaló esa tubería, igual estoy equivocado, no sé. Esa tubería no fue la que se instaló para que diera también servicio a la fábrica, que le llamaban, que no sé, igual estoy equivocado. Más que dar servicio, digamos, para agachar sus miserias. Y entonces mi pregunta es si se ha conectado, porque esa fábrica tendrá que ir con otro tipo de tuberías. En aquel momento era indispensable eso. La fábrica hoy en día ya no tiene los vertidos que tenía y es vertido domiciliario y vaya o no vaya, va al alcantarillado general. A día de hoy, si vai, que eu desconozco, pois vai, eu creo que non, pero bueno, inda que fora, vai un vertido de tipo domiciliario, non un vertido como antes, que era un vertido de residuos da fábrica. Por eso digo eu que foi unha solución para evitar en aquel momento os cheiros que todo Corrubedo tiña ca famosa fábrica.
Entonces se fixo, como non había depuradora, un emisario independiente, ou se aproveitou aquel emisario para que directamente salira por aí. Vale. Por iso digo eu que, bueno, eran as miserias en aquel momento de os puestos de traballo había que defendelos, en fin. Eu non vou a criticar, todo o contrario, porque eu fui tamén partícipe daquela decisión. Señor Vilas, ten a palabra. Bueno, pois nada, agradecer a disposición de todos os grupos para erradicar ese punto de vertido, esa tubería que está aí, acelerar canto antes se poda as obras que se están realizando de acometidas e de bombeo na Rúa das Dunas, e reiterar as gracias aos grupos. Electorais. Entonces, ten a palabra a señora Ribeira. Gracias. En el término municipal del concello de Ribeira, los espacios disponibles para la colocación gratuita de carteles están todos emplazados en la ciudad y parroquia de Ribeira, a razón de 2 paneles de 3,66 por 0,90 metros en 6 ubicaciones distintas. En cumplimiento de lo establecido en los artículos 56 y 57 de la LOREC sobre la distribución de espacios gratuitos ofrecidos por los ayuntamientos respectivos para la colocación de carteles, se acuerda la concesión de lugares en sesión de la Junta Electoral de Zona. En los restantes ayuntamientos de la comarca, dicha colocación de paneles se extiende a las diferentes parroquias existentes. En virtud de lo expuesto, el Grupo Municipal Socialista insta al Pleno de la Corporación Municipal de Ribeira a la adopción del siguiente acuerdo. Solicitamos que se apruebe el establecimiento de espacios disponibles para colocación gratuita de carteles de cara a próximas citas electorales en cada una de las parroquias del municipio y ofrecerlos a la Junta Electoral de Zona de Noia. De esta forma se intenta conseguir la equiparación de conocimiento de los partidos políticos y de los candidatos que se presentan a la cita electoral correspondiente. Con la aprobación del anterior punto, la disposición de un panel de la dimensión de 3,66 por 1,83 metros en los puntos a considerar: en la parroquia de Aguiño, Isleta Casa do Par, en Rúa Francisco Lorenzo; la parroquia de Artes, en Outeiro, DP 7304, a de Ramona; parroquia de Carreira, en torno Capilla Guía, a de Rosita; parroquia de Castiñeiras, explanada Porto, frente ao Bar da Praia; parroquia de Corrubedo, esquina Rúa Delicias, Bar Stop; parroquia de Oleiros, na C550, en torno a alimentación o campo; parroquia de Olveira, AC303, lugar de Cristal, en Parque Infantil; e parroquia de Palmeira, en AC550, entrada ao Porto, frente á farmacia. Gracias. Gracias. Grupos que deseen intervir. Señor Ferro. Sí, nos imos apoiar esta proposta. Entendemos que no espírito da proposta está a buscar os sitios nos dase máis consenso, máis visibilidade ou disponibilidade de sitio para colocar a propaganda en cada parroquia, porque humildemente debo recoñecer que eu non me dediquei a mirar todas estas propostas por parroquias de si me parecían os sitios máis acaídos ou non, pero en todo caso a proposta sí que nos parece conveniente e necesaria, e que todas aquelas propostas que faciliten que todas as organizacións políticas que se presenten ás eleccións na mellor pé de igualdade posible se anuncien, pois que sexan benvidas, aínda que xa estamos acostumbrados e mesmo experimentei a sensación ou esta situación nas pasadas eleccións municipais de que non todos tuvemos a mesma capacidade para difundir as nosas imaxes, as nosas ideas e darse a conocer como tuveron a habilidade ou a capacidade para facer outras organizacións políticas. Pero iso é auga pasada e entón todas este tipo de iniciativas que leven a poder dar a coñecer a cidadanía dunha maneira un pouco ordenada as distintas propostas políticas, pois nos parece fenomenal, e que tamén, na medida en que tamén podan contribuir a que, aínda que son épocas de tempo reducidas, que demos a menor sensación posible respetando a campaña electoral de desorganización ou de enlixar as rúas
con exceso de buscar sitios donde colocar a propaganda de cada partido, con todo o respeto que nos merecen as campañas electorais. Moitas gracias. Gracias, señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois a xente que saímos a intentar que os cidadáns coñezan as nosas mensaxes, sabemos perfectamente as dificultades que hai nas parroquias para colocar calquer tipo de cartelería. E do mesmo xeito que hai os cartéis, os tablóns, perdón, en Ribeira, pois tamén os cidadáns das parroquias tamén teñen dereito a ser informados e que teñan un sitio que, en este caso, eu creo que, bueno, non sei todos, pero a gran maioría, así, nun simple vistazo, me parece que son os sitios máis transitados das parroquias, os sitios onde a xente máis ou menos se reúne, porque ou van á misa, ou van aos actos, ou están os bares, ou tal, que se poderían informar ben en eses sitios que se propoñen aquí, de que se hai que cambiar algún tampouco pasaría nada. Pero non é solamente o dereito que temos os partidos políticos a levarnos o mensaxe, senón o dereito que teñen os cidadáns a estar informados inda que vivan nunha parroquia. Vale, entón, nós imos a votar a favor, por suposto. Señor Casares. Bueno, vamos a ver, pues nuestro grupo en principio va a votar a favor de esta propuesta. Está muy bien que se acuerden de las parroquias también, para que tengan conocimiento de los distintos candidatos que se presentan y que haya un poco más de espacio electoral, de espacio publicitario. Y bueno, lo que pasa que creo que tampoco es algo muy importante a día de hoy de cara a las próximas elecciones. Aún esperemos que quede bastante y bueno, que tengan esta preocupación. También es entendible después de la merma del espacio que van a disponer, pues bueno, pues lo puedo entender, pero creo que esto tampoco sería tan importante a día de hoy. Sin nada más. Señor Doval. Moitas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular de Ribeira consideramos que de interés el planteamiento que hace el Grupo Municipal Socialista de ampliar los espacios disponibles para emplazar carteles electorales en las parroquias del concello de cara a los próximos comicios. Según la Ley Orgánica del Régimen Electoral General, compete a los ayuntamientos reservar los lugares gratuitos para que los diferentes partidos coloquen sus carteles en los espacios públicos. Y la propaganda electoral gratuita solo puede colocarse en esos espacios habilitados por los consistorios, así como en los locales o comerciales autorizados. Por ese motivo es al Grupo del Gobierno el que compete esta potestad de ampliar las posibles ubicaciones para colocar propaganda electoral. Vamos a votar a favor de esta iniciativa del PSOE porque consideramos que todos los habitantes de Ribeira, con independencia de que vivan en el núcleo urbano o en diferentes parroquias, tienen derecho a recibir información y publicidad sobre las distintas opciones políticas que participen en las elecciones, sobre todo sus candidatos, programas y eslóganes. De lo contrario, estaríamos generando dos tipos de ciudadanos, de primera y de segunda. Y creemos que aquellos que viven en el rural, en parroquias del municipio, no pueden ser desatendidos y tienen el mismo derecho a recibir dicha información. Como dice el señor Cobas, consideramos que se debería hacer un estudio de las ubicaciones para buscar, digamos, el sitio más correcto entre todos ellos, ¿no? Por ese motivo vamos a votar a favor a esta propuesta y le damos las gracias al PSOE por haberla planteado. De todas formas, eu lle pediría que non sea tan estrita cos lugares, porque así un pouco a bote pronto. Son a considerar, son por ejemplos eso, non? que Eu, non por hemos exemplo, dicho esos. tanto en Palmeira como en Corrubedo como en Artes, pois considero que hai outros sitios máis axeitados e incluso menos peligrosos para o tráfico, non? O sea que se non vai con ánimo, digamos, de que sean estos, pois xa non temos que modificar ese punto, non? Vale, correcto, pois ten para rematar. Agradecer las intervenciones de los compañeros de corporación, algunas de ellas muy ilustrativas, y lo que decíamos sobre este punto de las parroquias es un ejemplo que lógicamente pues se valorará entre todos qué puntos pues son más convenientes y menos perjudiciales para los vecinos también. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Entón pasamos a votar. Votos a favor da proposición. Unanimidade. Pasamos ao seguinte punto,
que é de Xuma Ribeira, presentada polo señor Ferrón, sobre a restauración, conservación e promoción do patrimonio cultural e etnográfico. Ten a palabra, señor Ferrón. Grazas. Traemos esta proposición. Pensamos que a recuperación e defensa do patrimonio cultural e etnográfico están moi ligados ao interese e cuidado da memoria colectiva e tradicións do noso povo, en xeral dos povos, en este caso do noso povo. Podemos constatar, especialmente cando temos oportunidade de conversar con este tema con persoas de longa experiencia vital, que se perderon moitos elementos de relevancia no noso patrimonio e que outros elementos se están deteriorando co paso dos anos, seguramente por falla das necesarias atencións e cuidados. Outros, aparte de non estar suficientemente cuidados, se atopan abandonados ou son descoñecidos pola cidadanía en xeral. A modo de exemplo, e se poderían citar moitos exemplos máis, e tampouco ten interés esta proposición en facer unha prevalencia daqueles lugares onde se debería actuar, senón que é citar unha serie de lugares que creemos que veñen a colación desta proposición que se presenta. Existen, por exemplo, muiños nas parroquias, por exemplo, no entorno do Río Grande ou das Aíñas, onde existen máis de 12 muiños abandonados. Tamén son moitas as fontes que están descoidadas e patrimonio natural casi desconocido tamén, como é o caso da Congosta da Carballa, Seixo Branco de Artes. Podemos citar outros exemplos como que en Artes a fonte cita denominada do Barreiro en Gude, neste mesmo lugar o lavadoiro da Moreira, tamén o asentamento castrexo de Artes, o Castro, o carón da fonte da Moreira citada anteriormente. E tamén, por exemplo, nos transmiten queixas veciños de Deán Grande por falla de coidados e mantemento da súa fonte lavadoiro. Mención especial nos merece tamén a contrariedade que moitas veces nos ocasiona as veciñas e os veciños, o mal estado, mesmo imposibilidade de tránsito por eles de multitude de camiños veciñais, camiños tradicionais. Moitos se vella que esmorecen logo de seren utilizados ao longo de moitos anos como verdadeiras vías de comunicación. Ben, agardando simplemente e sin máis ambición, sin máis con humildade, sin máis ambición que eso, agardando que o tratamento deste tema no pleno contribúa a unha maior sensibilización e sirva de ferramenta para agilizar actuacións concretas de melloras de eivas refletidas ou de outras eivas semellantes, facemos unha proposta aberta, que quixen quedar claro que fose unha proposta aberta, na que nos permitimos detallar, como anteriormente fixen, algúns casos concretos. Ben, e a vista, en coherencia creo que en coherencia co exposto, solicitamos primeiro, que o Pleno Municipal se pronuncie a favor da necesidade de potenciar actuacións que contribúan a situar, de acordo ca súa importancia, a política municipal de conservación, restauración e promoción do patrimonio cultural e etnográfico. Segundo, que cando as actuacións a realizar teñan lugar en enclaves onde aínda perdure simboloxía da ditadura franquista, de acordo ca lei da memoria histórica, a restauración tamén o sexa da legalidade vixente, procedendo a súa erradicación desta simboloxía, se entende. Terceiro, que de acordo coa necesaria potenciación do noso patrimonio cultural e etnográfico, o Concello vai avanzando ca a evaluación dun proxecto global, dotando as actuacións neste campo de incrementos orzamentarios nos vindeiros anos cara a conseguir unha transformación real da situación actual, na que se velará por unha distribución equitativa das intervencións entre todas as parroquias. E cuarto e último,
que sexa declarada, o que se tome en consideración, pero que di a proposición é que se sexa declarada por este pleno de interese estratégico a recuperación de sendas tradicionais, facilitando camiños de interconexión entre distintos lugares, potenciando a súa accesibilidade e así facilitando o coñecimento e posta en valor dunha parte importante do noso patrimonio. Este valor estratégico tamén se asenta na avaliación que este pleno lle merece, entendemos que lle debe merecer, e por iso propoñemos como grande oportunidade e mesmo necesidade o poder ofertar unha mellora constante no terreo do ocio saudable, en consonancia coa promoción de actividades de lecer acordes coas necesarias prevencións de riscos á saúde das persoas, que seguramente, no contexto actual, será de demanda e potenciación crecente neste e vindeiros anos, tanto pola nosa veciñanza como polas poboacións doutros concellos e países. E aquí remata a proposición. Solamente para decir que nós apoyamos esta moción íntegramente. Mais nada, moitas gracias. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Nos celebramos que se presente esta proposición, a consideramos totalmente acertada. Consideramos que se podría tamén apuntar outra cousiña máis, que sería a recuperación da toponimia local de cada un dos puntos que temos nas parroquias e nas nosas cidades. Me gustaría apuntar un pouco sobre o que comentaba o señor Xurxo Ferrón, reseñar o Peirao dos Mosqueiros, da Area Secada, o do Touro, o muro da cerca, a muralla de Aguiño, a de Ferrer, 16 muiños no tramo que hai do Castro Vilar, en Deán Grande, a zona que lle chamaban o xulgado, donde se condenaba ou se daba libre a un reo, que ainda existe, e despois a recuperación de camiños, como pode ser Trastarse Montes, Gabaceira o Vilar, Ardilleiro Sabartán, Espiñeirido Sabartán. Totalmente de acordo co interese estratégico e a recuperación destas sendas tradicionais. Sin máis, a favor. Señora Pó. Gracias, señor alcalde. Señor Ferrón, decía vostede na súa intervención que con humildade facía a proposta desta proposición. E quen lle fala ve que é unha proposición que, aínda que sea plantexada con esa humildade, é moi ambiciosa. E digolle que é moi ambiciosa por todos os temas que toca vostede, é dicir, conservación, restauración do patrimonio cultural e etnográfico, a recuperación de todas esas sendas tradicionais, ese incremento de orzamentarios para os vindeiros anos, en fin. Fai vostede referencia, todo é digamos que uns bons propósitos e unha finalidade loable. Evidentemente, calquera municipio, calquera pobo debe respetar o seu patrimonio e procurar coidalo o máximo posible. Poñer en valor, pois tamén fai vostede aí referencia a coidado da saúde das persoas. Pero mire, en todos estes temas que vostede trata, o que se pon de manifesto é algo básico, e é que aquí o que falla é unha falla de mantenimento total. Estamos continuamente acometendo actuacións novas e non somos capaces nin de manter nin o que está feito de atrás, nin as novas mesmas que se van facendo. Non fai moito facía o recorrido da senda do río Arlés e, bueno, pois no tramo que recorrín aí se veía como despois do desbordamento que houbo no inverno quedaron fochancas, quedaron tramos verdadeiramente que están moi deteriorados e siguen sin restaurar. Claro que dá pena ver os lavadoiros sin limpar e sin adecentar. Claro que dá pena ver eses camiños antigos que caeron en desuso, que están sin limpar. Pero mire, os veciños evidentemente reclaman que eso se recupere, que eso se limpe, pero os veciños o primeiro que reclaman
é que a pista que lle leva á súa casa que este limpa de silvas, que a pista que lle leva á súa casa non teña baches, que a pista que lle leva á súa casa que este sinalizada para cando veñen eses días de chuvias e de néboas no inverno que non hai boa visibilidade. Iso é o que reclaman os veciños, e que se manteña ese patrimonio das fontes. E é claro, iso concrétase en algo moi que está, digamos, ao alcance, ou debería estar ao alcance de calquera municipio que atenda as súas necesidades máis fundamentales para os veciños, e é o mantenimento. Estar pendiente e constantemente actuando nos temas de mantenimento para, digamos, conservar o patrimonio da mellor maneira posible. Eu xa non lle vou a entrar en todo ese patrimonio que temos de muiños, que incluso non son muiños públicos na maior parte dos casos, sino que son muiños veciñais, comunais, en fin, que é un patrimonio moi rico que está aí, pero que seguramente non hai posibilidade directamente dentro do Concello de dispoñer de cuantías de fondos para acometer esas actuacións. Poderíanse, pois, non sei, establecer, incentivar actuacións en ese sentido, pois seguramente bonificando calquer tipo de tasa ou de impuesto que se lle pudera cobrar en este tipo de actuacións de recuperación do patrimonio histórico. Pero non vexo, de verdad, sinceramente lle digo, non vexo que con diñeiro, con fondos municipais, ca situación que nos está caendo e que esperemos que non vaya a peor, e sabemos que no pasado pleno acabouse de aprobar ese plan económico financiero donde se vai a incrementar esa presión fiscal sobre os veciños, porque aquí de momento non se pretende acometer ningún reaxuste de gasto e polo tanto non vemos viable que o Ayuntamento poda destinar de ninguna maneira fondos para actuar sobre bens que ainda encima non son municipais. Xa lle digo, agradecerlle a iniciativa presentada co mellor dos propósitos. Gustaríanos que fose realizable en este momento dentro do grupo de Partido Barbanza Independiente. Non vemos que se poda acometer nin destinar fondos para cuestións cando hai outras máis básicas e que son, digamos, que máis reclamadas e demandadas polos veciños que están sin acometer. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Señora Barreiro. Boas noites a todos. Moitas gracias, alcalde. Ben, o patrimonio etnográfico e cultural constitúe un ben común que representa a expresión cultural, social e histórica da nosa sociedade e que permite posuir unha ferramenta atractiva para o denominado turismo cultural e, polo tanto, contribúe a manter viva a memoria tradicional, cultural e forma parte da nosa idiosincrasia. Ribeira disfruta dun grande patrimonio artístico, histórico e cultural, material, de grande riqueza. Co longo destas últimas legislaturas foi un foco de interese por parte da xestión deste Concello. Non por casualidade é un dos concellos de Galicia dentro do que é a súa categoría de población que máis ten invertido en patrimonio cultural. E fago constar cos seguintes datos, non? A excavación é posta en valor, por exemplo, do Castro da Cidade por un valor de 450.000 euros. Na actualidade está adxudicada a terceira fase dun importe de 200.000 euros. Promoveuse tamén unha cata en forma de excavación no Castro do Porto Baixo, onde se sacou a muralla, por certo. Falando de muralla, señor Vilas, estou moi de acordo con vostede. A muralla de Aguiño é unha muralla que ten un gran valor patrimonial e nunca se debeu tocar. Estamos perfectamente de acordo. Temos un total de 6 castros en todo o municipio, non? E tamén é o caso do Pedra da Rá, recoñecido con múltiples distincións. Tamén existe un proxecto técnico de restauración, consolidación e posta en valor da Porto da Covasa en Aguiño, tamén coñecido como Porto Fenicio, a piques de rematar as obras de recuperación da servidume de tránsito dende o Punta do Laño ao Porto Fenicio, coa finalidade de mellorar os camiños próximos e elementos tan singulares do patrimonio cultural e natural como son o Porto da Covasa ou o Lavadoiro de Pinisqueira, que
tamén se fala en esta iniciativa de lavadoiros. Tamén estáse a traballar cun técnico de restauración, na redacción dun proxecto de restauración e consolidación do cruceiro da Plaza de Teruel, por un valor de 5.000 euros. No referente á limpeza, conservación de elementos patrimoniais, temos varias cousas que engadir, porque estás a xestionar tamén dende Arousa Norte a limpeza de vegetación da contorna dos elementos arqueolóxicos máis enlleiros, como é o exemplo dos petroglifos da Pedra das Cabras. En canto ás fontes, manantiais, sendas tradicionais, etc., pois nós procedemos todos os anos a limpar estas fontes. E os camiños, como lle digo, sempre priorizando aquelas zonas onde hai casas. E mire, falaba vostede de artes, pero que se faga unha idea de todas as fontes que hai, pois na parroquia de Carreira, por exemplo, hai máis de 14 manantiais. Todos se limpan todos os anos. En estes días tamén están limpando unha onde vostede ten o seu traballo, na parroquia de Castiñeiras, como é a do Alto do Rial. Tamén poñer en valor un camiño que existe de pés, como se chamaba tradicionalmente, entre a zona da igrexa e o Alto do Rial. Existen innumerables fontes, como lle digo. Poñenlle uns exemplos de algunhas recuperadas, como o Paseo da Área Secada, Fonte de Vixán en Carreira, sen contar as de sempre, o Ameneiro, Fondevila, Oleiros en Moldes, Carretera Xeral en Olveira. Vostede le fala de Deán Grande, que esta recuperouse e cumpre coa Lei de Memoria Histórica, pero que ademais teño que decir que agora mesmo se está facendo unha actuación de mellora ali, tamén xunto co seu lavadoiro, tamén en Martín. Todos recoñecemos que debido ao COVID-19 e a outras cuestións de outra índole que indicaba tamén a señora Pouso, pois moitos camiños e sendas non están como quixéramos que estuvesen, pero estáse a facer un esforzo moi importante por parte deste Concello en manter todo a punto e que non quede ninguna parroquia sen desbrozar, sen limpar ou sen adecentar. E falando das congostras tamén, pois existe unha idea ou se está valorando, unha idea, se falou no seu día, unha actuación que incluíra unha senda fluvial, ca congostra de Palmeira, ao carón dos muiños das Aíñas, pretendendo a unión do Paseo de Coroso e terminando nesta congostra. Pero claro, sempre as circunstancias orzamentarias e as condicións dos propietarios se meten polo medio. Como xa lle digo, se dixo aquí antes tamén polo señora do PBBI, pois está moi ben predicar, pero tamén hai que dar trigo, porque sin o trigo pois non se podería facer ningunha destas actuacións. E así poderíamos estar aquí todo pleno nomeando pois as riquezas do noso Concello potencialmente pensadas para poñer en valor. Hai cuestións tamén que non hai que esquecer, porque en relación ao que vostede comenta na súa exposición de motivos, que moitos dos elementos arqueolóxicos teñen unha especial problemática, estáse por elo a traballar no deseño dun protocolo de limpeza periódica que se asusta á normativa autonómica derivada da protección das contornas de protección, de maneira que se poda facer un mantemento baixo a supervisión arqueolóxica durante un período de tempo longo que non haxa que iniciar o proceso administrativo e solicitar a autorización cada vez que se queira facer unha tarefa de mantenimento, de desbrozo ou de limpeza da vegetación. E tamén hai que ter cuestións de tipo xurídico, non se poden obviar moitos elementos englobados dentro da categoría de patrimonio etnolóxico e particularmente o arqueolóxico poden producir un conflito de dereitos, e por encima de todo o dereito patrimonial pois está o dereito da persona privativa. Na maioría dos casos, estes elementos están en terreos de propiedade privada, polo cal o seu disfrute, é dicir, a visita a estes lugares, teria que contar coa autorización dos donos destes terreos, que son os que, en definitiva, ostentan o dereito desa propiedade. Do mesmo xeito, o Concello non pode ir de motu propio tampouco a limpar, ou a desbrozar, ou facer unha serie de actuacións unha propiedade privada, como pode ser o Castro de Artes, que vostede mencionaba, Ademais deste tipo de tarefas, teñen que levar aparellado unha solicitude de unha autorización autonómica para realizar un mantemento que, en algún caso, deberá ser de recuperación. Por exemplo, no Castro de Artes. E para iso é preceptivo o traballo técnico dos arqueólogos, previa elaboración e presentación dun proxecto técnico á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural.
En definitiva, este goberno cree e defende na conservación, na restauración e na posta en valor do patrimonio cultural e etnográfico. De feito, estamos mantendo un gran número deles co pouco persoal do que dispoñemos. Estou dicindo Alto de Rial, en Carreira, en Castiñeiras, en Arguiño, no Parque Periurbano, Mirador dos Castelos, etc., potenciando con eles actividades de lecer e o patrimonio cultural. Sabemos que é difícil chegar a todo, pero seguimos traballando neste camiño. Pola miña parte, nada máis e moitas gracias. Señor Ferrón, ten a palabra. Pois nada, agradecer todas as intervencións e simplemente finalmente salientar que quizáis deberíamos de considerar algo que se figura na proposición, e non digo que non este na sensibilidade de todas aquí presentes, pero que, en especial, a recuperación, sinalización e promoción dos camiños tradicionales, procurando o máximo a súa accesibilidade, pensamos, e fácil de pensar, que vai ser de especial interese na nova cultura do ocio saludable. Esta cultura de ocio saludable se instalou xa entre nós por mor da crise sanitaria, pero seguramente, esta nova cultura do ocio saludable, da autoprotección, da saúde das persoas, perdurará e medrará e seguirá vixente cando seguramente, e desexemos que máis pronto que tarde, superemos esta pandemia. Non será difícil, entón, reivindicar as bondades de percorrer camiños tradicionales en pequenos grupos de persoas convivintes entre sí, afastadas da alarmante interpersonal masificación. E iso pensamos que pode contribuir a que sexa en parte un futuro estratégico de cara ao lecer o ocio dos veciños e das veciñas de Ribeira e tamén daqueles que podan visitarnos e tamén podan contribuir a mellorar a economía local cun turismo de calidade e cun turismo sostible e saudable. Moitas gracias. Simplemente dúas cousas. Unha das cuestións que vostede suscita é posible que teña encaixe, polo menos para algún de os camiños tradicionales, na EDUSI, porque sabe que temos aproximadamente unha partida de 150.000 euros para o que son rutas de sendeirismo. Por lo tanto, mesmo podendo aproveitar, é posible que moitos deses camiños se fagan dentro desa cuestión. Esta semana tamén dábamos orden de abrir dous camiños que o señor Vilas había proposto no seu momento. Un era en Carreira a continuación das Barrosas e outro era perpendicular ese que iba ao Vilar. Hai algún máis que se había solicitado, iremos así pouco a pouco. E simplemente como información, o río despois da última inundación tuvo unhas perxuicios bastante grandes. Esperamos ou tuvemos que esperar a que o seguro ditaminara a cuantía. Eso xa o fixo fai durante a pandemia, axudicouse a obra e a obra está a piques de rematarse por excavacións abelleiras, o sea que o camiño a día de hoxe, hoxe non o mirei ali, pero seguramente que está prácticamente ao 100% xa rematado. Entón, se lle parece, pasamos a votar. Votos a favor da proposta do señor Ferrón. Unanimidade logo. Queda un cuarto de hora. Hai unha proposición do señor Mariño, para non ter que interrumpir e seguir co reloj parado ás 12, pois prego a todo o mundo a máxima celeridade na defensa desta moción. Señor Mariño, ten a palabra. Señor alcalde, muchas gracias. Mejor dicho, nos da su venia, pues no nos eliminó la moción del orden del día. La seguridad viaria es uno de los temas que más preocupan a los ciudadanos. Uno de los puntos que a día de hoy sigue sin darse solución es el cruce de la carretera general entre Castiñeira y Saguiño a la altura de la Rúa Listres, en su intersección con las calles Castelao y Bionta, junto, antes el Bar Vitoria, ahora Moncho de Oslo. Hace algo más de 6 años se anunciaron por parte del Ejecutivo local las medidas que planeaba para mejorar la seguridad en ese lugar, después de que en la Rúa Bionta se estableció la dirección única
y se eliminó el punto negro que suponía la incorporación de vehículos desde la misma hacia las ruralistas, quedando pendiente de acabar con el problema de la incorporación desde Castelao. La solución que se eligió entonces fue la de instalar unos semáforos con la finalidad que, aunque sea la carretera general la que tenga prioridad de paso, por ser la que registra mayor volumen rodado, incluyan un sistema que detectara la presencia de vehículos que saliesen de la calle del ilustre escritor Rianseiro y se puedan abrir el disco verde para ellos. Cabe recordar que en aquel momento algunos responsables del equipo de gobierno, entre los que se encontraba el que suscribe esta propuesta, mantuvimos una reunión con los vecinos para escuchar sus peticiones y se plantearon posibles soluciones, entre las que incluso se contempló la posibilidad de ensanchar un tramo de acera que hay junto a hoy carnicería, charcutería, y de ese modo evitar que se aparcaran vehículos, impidiendo la visibilidad por la incorporación desde la Rúa Castelao. Al igual que se decida el traslado de unos contenedores situados al lado del paso de peatones. En aquel momento, por aquel entonces, se hablaba de que en los últimos 3 lustros se habían registrado casi medio centenar de accidentes en ese cruce de vehículos que se saltan la señal de ese stop. Incluso hubo algunos que incluso se empotró en la fachada de un bar situado enfrente, por lo que los vecinos entendían que era necesario mejorar dicha seguridad. Transcurridos ahora ya más de 6 años, desde el Partido Valenciano Independiente consideramos que no se debe demorar más la ejecución de medidas que contribuyan a incrementar la seguridad vial en esa intersección, con la instalación y puesta en funcionamiento de dichos semáforos. En virtud de todo lo expuesto, nuestro grupo, el Partido Valenciano Independiente, insta a este Pleno la adopción de los siguientes acuerdos. Punto 1. Que se instale y se ponga en funcionamiento semáforos con un sistema que permita regular el tráfico rodado en dicho cruce, en la carretera general entre Castiñeira y Saguiño, a la altura de las Ruralistas, en la confluencia de Castelao y Bionta. Y punto 2. Que se complete esa actuación con otras medidas que contribuyan a dotar de mayor seguridad a esa intersección, como puede ser ensanchar ese tramo de acera que hay junto a la carnicería y reubicar también un grupo de contenedores que hay junto al paso de peatones. En este momento, viendo ya cómo está redactado esto y dándole ahora yo una vuelta, entiendo casi que de aprobar el primer punto, el segundo punto ya lo eliminaríamos porque no sería ya, no vendría a cuento ensanchar esa acera, con lo cual si se aprueba el 1 eliminaríamos ya el punto 2 dejando la acera como está. Nada más, de momento, muchas gracias. Grupos que dese, señor Ferro. Sí, estamos de acordo. Sabemos que sei que é un cruce especialmente conflictivo, pero que nosotros, ou eu tampouco teño conocimiento, non temos conocimiento de cal serían as prioridades con respecto a outros cruces do Concello, non? A noso entender, estas cuestións teñen que ir dentro dunha planificación global e dentro son informes en concreto do Departamento de Tráfico, da Policía Municipal, da que nos fixeran chegar posibles solucións, conflictividade deses puntos e de outros puntos. Entón, sin descartar para nada que sexa necesario aí facer esta actuación tan concreta que se propón de instalación de semáforos, non me atrevo a posicionarme con respecto a ese punto en concreto, non? Me dá impresión que vou ter que falar con vostede, señor Mariño, cando haxa algo que requirase algo de urxencia, porque me dá a impresión de que os contenedores que propón que se cambien de sitio xa están cambiados, e entón, bueno, vai provocar ciúmes vostede entre outros concelleiros da oposición con esa efectividade, pero esos contenedores están cambiados, creo que foi unha boa actuación, pero ironías aparte o que sexa, que creemos que o que se debería era estudiar unha solución que dea unha viabilidade de seguridade a ese cruce, que iso é importante, pero que tamén outros cruces que pode haber nesa parroquia, noutras parroquias, en outras zonas do Concello, e que non se decidiu ata agora en parroquias establecer, por exemplo, semáforos con respecto a eso, non? E entón, este é un pouco as dúbidas que queiro
quería poñer aquí en común. Grazas. A diferencia do goberno da oposición é que nós non facemos nin podemos facer mocións. Seguramente se preguntaran cando presenta unha moción, pois cando menos lle podían explicar as medidas que aí están xa aprobadas ou están en contratación. Evidentemente as súas preocupacións suelen coincidir cas nosas, por eso moitas veces, antes ou despois, o mismo que se pide en este pleno é que se acaba facendo, como é o caso, donde hai actuacións previstas, e non é a única en Aguiño. Señor Vázquez Covas. Pois, ainda que o señor Vicente Mariño non lle guste moito os estudios, creo que era bastante bo estudiante cando era mozo, me parece. Pois é que realmente necesitamos, eu, por exemplo, necesito saber, por xente experta, se realmente un semáforo en ese cruce é efectivo, non é efectivo, ou... entende? Non é que non teña vontade de solucionar ese problema, que recoñezo que existe o problema, pero claro, hai que ter uns coñecementos que eu en este momento non podo en fin, afirmarme que os teña. Agora, que hai que buscar unha solución, sí, pero hai que eu reafírmome no que dixen en outra moción aquí atrás. Ten que reunirse a mesa de mobilidade, de peatonalización, estudiar ese caso e outros que hai tamén nas parroquias, porque eu me estou lembrando, por exemplo, que unha vez eu pidín un semáforo en Palmeira, ali para cando se mete un po Porto por aquela rúa tan estreita, e ainda estou agardando. Vale? Entón, existen eses problemas? Sí, pero creo que debemos de facer unha especie de reflexión conxunta, que para iso temos o órgano da mesa de peatonalización e mobilidade, que se reúna e que se fale tamén das parroquias, non solamente da cidade. Mas nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez Covas. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, sobre o tema desta proposición traída polo partido PBI, a realidade é que a mellora da seguridade ciudadana ou da circulación en ese cruce é oportuna. Aí se deben de tomar medidas. Hai un ángulo agudo entre as carreteras Castelao e a Rúa de Listres, e hai que buscarlle unha solución, porque a semana pasada creo que foi houve outro accidente. Aí hai na salida de Rúa Castelao un poste de fenosa que impide unha visibilidade tremenda para os vehículos que veñen pola parte de Castiñeiras. Pola contra, os que veñen desde o cruce de Aguiño normalmente traen moitísima velocidade. E aí onde está o problema cando accede o vehículo que ven por a Castelao e se produce o que ten que, bueno, o que non quixéramos que se producira. Hai que buscarlle unha medida, hai que velar pola seguridade viaria nesta localidade e noutras localidades tamén. Está aquí esta emenda de sustitución que a consideramos se cadra pois un pouco máis oportuna, en consonancia tamén co BNG, pois que se faga un estudio sobre a posible instalación que requeriría moita obra por parte dos semáforos, ou tomar medidas a prol da mellora da seguridade de circulación en ese punto. Gracias. Gracias, señor Vilas. Señor Reirista. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes outra vez de novo a todos. A seguridade viaria é unha prioridade tamén para este equipo de goberno, como ben non podía ser de outra maneira. Na moción que se nos presenta hoxe aquí, ponse de manifesto unha bella preocupación na que sempre se estuve interesado, pero con unhas persoas ou con outras, pois foi estirando un poquinho para adiante. E un dos motivos é que esa vía non é de titularidade do Concello. Ante retiradas peticións ao propietario da circulación da vía esa, antiguamente eran negativas. A última solicitud que se lle fixo, pois aprobounos a elevación dos 3 pasos de peóns que están en ese entorno, que esperemos que estén feitos, se non é a finales deste mes, a primeiros do que ven. Se fose necesario, despois deses pasos de elevación, a colocación dun espello, sempre que a autorización e o estudo feito pola policía local. Xa deberon de comprobar que o ensanchamento da acera non se fixo, pero si se deshabilitou un aparcamento con un cebreado
e ao mesmo tempo, como xa había feito unha solicitude antes desta proposta, unha solicitude de un aparcamento exprés para un negocio onde ten ali moita afluencia de xente, xa está tamén feito, onde se mellorou moitísimo a visibilidade. Desde que se fixeron esas melloras, pois os resultados vanse vendo. É increíble que solamente este pensando en este cruce, en semáforos solamente para ese cruce. Eu creo que o cruce que está un pouquiño máis arriba tuvo moito máis siniestros que ese cruce, con bastantes, non digamos bastantes, pero sí con fallecidos, de ambas parroquias, por desgracia. Sin embargo, ese cruce non se nombra. Esta zona é sagrada. Todo de acordo co señor Ferrón. Falemos de estudios e fagamos as cousas ben feitas, ou intentémolo, por empresas foráneas, por policía local ou por quen sea. Creo que os contenedores non se moveron de sitio de momento, señor Ferrón, porque o desplazar un contenedor a día de hoxe é como colocar unha señal. Enfadas a un para satisfacer a outro. É moi complicado e moi difícil. Por iso eu creo que aínda non están fora do entorno de onde estaban. Eu invito a facer unha reflexión para os semáforos, porque tamén fai un ratiño o propio señor Mariño afirmaba que a dirección que se eliminou en Rúa Bionta, poñendo dirección única, eliminouse un punto negro. Sin embargo, en Francisco Lorenzo non o nombra. Calle sagrada. Calle del pecado. Nos asolveremos todos ante tantas peticiones. Todo acordo co señor Covas. Preguntaba por xente experta. Xa a temos, o estudioso. Se fixo de todo. Direccións únicas, a punta e pala. Informes policiales, ni uno. Reunións cos veciños, das calles que eu coñezo, ou a mellor un. Dous, ou a mellor. Porque tan pronto se puxeron as direccións únicas, a quen lle caeron, entre comillas, as bofetadas, foi ao señor alcalde e ao concelleiro de tráfico. Inauguración das calles, solamente o señor concejal. Porque daquela non solamente era concejal de mercados. Era concejal de mercados, era concejal de tráfico, era concejal de cultura, era concejal de carreteras, era concejal de todo. Cando quixemos poñer espello no resto das parroquias, a partida que está dedicada a todas as parroquias, desapareceron. Só foron para unha. Cando hubo que pintar aparcamentos ou calles en algunha parroquia, estábamos sin cartos de pintura. Fixeron falta señales, quedámonos sin señales. E non digamos xa máis cousas porque para que quería o señor alcalde unha maioría absoluta se se tiñan que facía por todos. Sin embargo, os semáforos non se puxeron. Prométese unha dirección única en Francisco Lorenzo e de golpe porrazo se cambia a idea. Intereses, non sabemos o que dixa a xente. Volvo a dicir outra vez, reflexionemos sobre ese estudo, fagamos as cousas ben feitas sobre distintas calles da propia parroquia que ten boas calles e anchas, ten moita afluencia de tráfico e el mesmo pode reconocer que desde o seu negocio hasta a guiño de todo é ir facendo eses toda a carretera pola forma de aparcar da xente. Aí non hai leiras parking, non hai leiras express e ao mellor dándolle unha volta ás direccións únicas poderíamos conseguir algo. Presento esta moción, se queren aceptala xa teñen todos vostedes aí. Facamos as cousas para mellorar e non para perjudicar. Moitas gracias, máis nada. Para rematar, señor Mariño. Que moción presenta usted, señor Reiriz? La suya. La presento yo, en todo caso. Non hablen entre vostedes. Bueno, vamos a ver. Presenta unha emenda. Señor Reiriz, muchas gracias por ese halago, porque usted debería pedir la dimisión suya ya, porque desde luego si le he llevado el dinero de la limpieza, si le he llevado las señales, si le he llevado de todo, ¿usted qué pinta ahí de concejal? La verdad es que no sé. Yo, señor Reiriz, gracias, ya le digo, porque no sabía yo que estaba tan bien valorado por usted, que le llevé tantas cosas. Muy bien. Señores concejales, esta es una moción que quedó ahí. Era un tema que se debatió en su día en el equipo de gobierno por aquel entonces y se llegó incluso, creo recordar, corríjame, en los presupuestos por un valor, yo creo que en aquel momento sobre 20 y algo mil euros, creo recordar.
Sí, ¿no? 20 algo, mira. 23.000 o algo así, no sé. Ahí a lo mejor el señor Reiz, que sabe mucho más, pues a lo mejor me puede confirmar más. Señor alcalde, se acordará de tiempos aquellos en los que usted estaba totalmente de acuerdo con dicha instalación. Ahora nos vienen con enmiendas, pero bueno, de aquella no se me presentaba alguna enmienda en este tema. Pero bueno, el proyecto inicial era un sistema de semáforos, por aquel entonces, en la que la avenida principal, la avenida de Listres, siempre estaría ese semáforo en luz verde y existirían unos sensores en la zona de Castelao para que cuando se detuviera algún vehículo, en su momento, cortara el tráfico rodado en la principal. Tal como lo explicaba en aquel momento, o había preguntado yo en aquel momento, a la empresa adjudicataria de los semáforos del Malecón. Pero mire usted, señor Reiz, como usted se minusvalora tanto y a mí me pone tan alto, pues claro que yo estaba alto, porque mire usted, señor Reiz, sé de lo que hablo de semáforos, porque usted cuando era concejal de tráfico, usted recordará que el alcalde le mantuvo absolutamente al margen de toda la instalación de semáforos de Ribeira. Y un servidor que llevaba otra área a petición del alcalde, se le encomendó por parte del alcalde el estudio y la instalación de semáforos en Ribeira. Me acuerdo por aquel entonces que pusimos unos semáforos de obra, se acordará el señor alcalde, un sábado en el mercado, después alquilamos y después instalamos en 2 tandas semáforos en Ribeira. Es más, un servidor, a petición del alcalde, presidió dicha inauguración. Yo no, me falla la memoria ya con los años, no sé si, señor Reiz, usted me acompañaba ahí en segundo plano. Por lo tanto, usted lecciones a mí las mínimas, o mucho aprendido desde entonces, que puede ser, o ya goza usted del beneplácito del alcalde. Digamos que tiene usted, señor Reiz, un beneplácito semafórico, digamos. Señores concejales, casualidades las mínimas, y existen en la vida casualidades. Presentaba, a ver, ahora fíjese usted hasta dónde estudié yo el tema del futuro. Sí, ya acabo. Que yo mismo presentaba esta moción el viernes y unos días después, casualidades las que son, existía un accidente a escasos centímetros de mi vehículo, casualidad. Yo le pido a todos, en especial a los que me van a permitir, el resto de concejales, pero menciono especialmente al señor Vilas como vecino de Aguiño, al señor Surso, cuasi vecino, igual que el señor Cobas, que miremos esta moción con cariño, que aprobemos esta moción, por no decir también al resto de los concejales del equipo de gobierno del Partido Popular. Un cruce altamente peligroso y con muy poca visibilidad. El otro día, al igual que pasó en Palmeira, en Insuela, ustedes colocaban unas plazas a petición de algún vecino, a prisa y corriendo, unas plazas de zona azul, casualidades, pues las justas, igual que en Palmeira. Eso es lo que les preocupa, cortar en seco las mociones que presenta el Partido Obrante. Señores, en su día, con personal de la policía local, señor Reid, pudimos ver in situ que si eliminamos plazas, por favor, señor Marín, teníamos que ir hasta el bar Tallante, porque las plazas que se cortan en este momento serían insuficientes. Pero tenemos que dar prioridad también a los negocios y creo que eliminar plazas de aparcamiento no es lo más correcto. Ya acabo, señor alcalde. Por lo tanto, no, pero yo elimino. Por lo tanto, para no eliminar aparcamiento y no perjudicar los negocios, incido en esta instalación para eliminar accidentes. Y recuerdo también que también ahí hubo un accidente. Me presentan para tergiversar la moción o no aceptar la moción, porque solo faltaría que el señor de Bricio aprobara unos semáforos para su parroquia en Aguiño, eso no pueden permitírselo ustedes, y entonces aprovechan y meten una enmienda, señores del Partido Popular, señores vecinos de esa parroquia. Esta moción trae un punto muy concreto, y ya acabo, señor alcalde. Se aprueba sí o no la instalación de este semáforo, que podrá haber otros sitios, indudablemente, para colocarlos, que ya fue aprobado, dado el visto bueno en su día. El resto, pues señor Reiz, señores del equipo de gobierno, pueden seguir estudiando, queda muy bien lo del estudio, pero para seguir estudiando, los vecinos pues siguen con el problema ahí. Aprovecho también otro tema que me comentan algunos vecinos, ya simplemente que comentan algunos vecinos, que es que no, ahora ya no tienen, las tapas ahí de la que es de la Diputación, esa calle ahí principal, cuando se hicieron ruido, ya hay que intentar arreglarlo. Está avisado Gas Natural y la Diputación, que es la competencia. Se les está avisando, pero los vecinos siguen quejando porque usted no está allí, pero los vecinos no duermen. Bueno, pois gastaba os cartos do Concello nas competencias dos demais. Bueno, los que no duermen, señor alcalde, no duermen. Pois terá yo que arreglar o que lle impido solo. Bueno, le recuerdo que lo diga. Vale, pois entonces, por clarexar o que vostede dixo, mire, efectivamente anda mal de memoria. A único concellal de todos os que eu tuven que lle saquei precisamente o crédito e as competencias foi a usted, non ao señor Reiriz, a usted. Cando fala de unha cuestión, non sei se se acorda, que eu nombrei a cada teniente de alcalde
coordinador de un área concreta, e dentro da súa área tamén tiña que coordinar diversos concellales, entre eles o señor Reiriz. Por eso usted, dentro desa coordinación, pudo ter algunha competencia en algunha materia que non era estritamente a súa. Por lo tanto, está moi ben que queira deixar mal ao señor Reiriz, pero recordo que o único concellal co que perdín a confianza foi a vostede. Dito eso, nós o que estamos dicindo é que esta mesma semana ou a que ven vaise a pavimentar e elevar, tal como nos dou permiso a Diputación, os 3 puntos, os 2 na carretera general e outro en Castelao, para elevar eso. Por lo tanto, eu creo que eso vai a ser suficiente. Se non é suficiente, pois en futuros presupuestos buscaremos outra solución. E tamén o levamos a outros cruces que hai. O problema da Guiño é que usted chega a un cruce como pode ser o da carretera general e ven de Carreira e pode ir a 3 direccións. Pero se vai da Guiño pode ir en 3 direccións. Se ven de Castiñeiras pode ir en 3 direccións. E se vai a Ancouso ten que ir en 3 direccións. Claro, poñer ali un semáforo pode ser seguro que positivo. Ora, algún vai a estar esperando para que lle toque a súa, porque non hai 3 carriles para que un este esperando se vai para Couso, se non pode cruzar se veñen os do outro lado. Polo tanto, ali o máis oportuno sería que a Diputación se nos dera permiso tamén para elevar toda a plataforma. Parte dela estaba pensada na obra que nos, paralizou, que espero que continue da Diputación. Eu vin que van cantidad de estudios de tráfico. Eu diría que Caedusi, como mellora do plan de mobilidade, se podía contratar seguramente directamente todos esos estudios que hai. Pero hai un en Aguiño. Isto é Aguiño. E la Edusi que nos decía, para evitar accidentes, para ganar mobilidade, para ampliar aceras, para ganar apartamentos, dirección única para un lado e dirección de salida para el otro. Eso nos lo decía el plan de movilidad contratado. Si usted viene de Castelao y tiene una sola dirección, ya no hay nadie que se meta para Castelao, con lo cual dejaría de ser un cruce con peligro. Claro, si no le hacemos caso al plan de movilidad, tenemos que poñer ali un guardia como os de antes no medio dirigindo o tráfico, teníamos que elevar o que son os pasos de peóns, teremos que poñer semáforos ou o que sea. Pero si cumplíramos co plan de cando vostede era concellal, estaría solucionado ese problema. E Aguiño tería unha obra verdadeiramente digna de unha parroquia tan importante como a Antiguiño. E non, eu aí xa dixen moitas veces o meu mea culpa, porque creo que foi a peor decisión que tomei como alcalde en 10 anos, e non, con perdón, unha aldeanada que non lle gusta a ninguén. Terían máis espacio para os peóns, teríamos sobre todo un tráfico regulado a pouca velocidade, e temos o que temos. Por lo tanto, estudios temos un mundo, pero de vez en cando, se lle fixéramos máis caso, que pasa que para facer caso deso hai que tener os votos suficientes moitas veces, e se che fallan dos teus, ainda é moito máis difícil, é fácil comprender. Por lo tanto, hai unha moción e unha emenda. Se vai a votar a emenda, que, en primer lugar, que se tomen as medidas oportunas para mellorar a seguridade de circulación, e despois que se faga ese estudio que tiñamos a 2 calles extensivo a outras zonas do que é Aguiño, como Rúa da Cruz, Rúa das Américas, Luis Oanes, en definitiva todas, porque Aguiño é un sitio que pode permitir unha circulación vial, pois eu creo que máis acorde, facilitando tamén aos peóns. Entonces empezamos pola emenda, votos a favor da mesma, votos en contra, abstencións. Queda aprobada entonces por a emenda por 11 votos a favor, como son as 12 da noite. Perdón, son 13 votos. O señor Pérez Barral non mo apuntou esta vez, pero estaba pensando. Vexo o alcalde moi despistado. Efectivamente, era cas ganas de levantar a sesión. Érguese a sesión.